prendo de Navidad. Tienes que decirle al a mandar. De tu parte, ¿cuánto se vale más caro? Sí. ¿Cuál idea? Claro, era las millones, pero no sé si tampoco tan rápido está. Para idea, no sabía si estaba como... Bueno, boa tarde a todos e a todas. Boa tarde ás persoas que nos acompañan e aqueles que nos siguen tamén a través das redes sociais e da página web do propio Concello. E vamos a comenzar ca convocatoria na sesión ordinaria do Concello do Pleno de Ribadavia correspondente ao día 25 de xaneiro deste ano da Provincia. O seu primeiro punto, como é habitual, a aprobación se procede ao borrador de data da última sesión celebrada que foi o día 28 de decembro en sesión ordinaria. Non sei se algún grupo ten alguna cuestión que puntualizar ou que obxetar a acta, e se non entendemos que será por aprobada por unanimidade. O segundo punto é a dación de conta das resolucións da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión, que tamén é un punto que queda incorporado ao propio acta deste pleno. E o terceiro punto
é a aprobación inicial se procede dos orzamentos municipais do exercicio 2018. Si queredes, como facemos habitualmente, vamos a ler a resolución final do que sería a aprobación, ainda que, bueno, si queredes, porque é bastante longa e extensa, eu creo que o mellor si queredes pasamos ao debate propiamente dito, si non tedes inconveniente, empezamos por aí, mellor, si vos parece ben, para non andar, porque todos tedes a documentación, non creo que sea o certo. Vale, bueno, pois entón, neste caso, damos o primeiro turno ao portavoz de Compromiso por Galicia, a Manuel. Vale. Pues muy bien, buenas tardes a todos, tamén aos que nos siguen telemáticamente. Bueno, pues vamos a entrar en materia. En principio, Compromiso por Galicia vai aprobar os presupostos deste exercicio, fundamentalmente por dos motivos. O primeiro motivo é que se entenden a maioría das propostas que este concelleiro de fixo considerar as eleccións no alcalde, unha vez máis, igual que en exercicios que son anteriores se levaron a cabo as propostas deste grupo, pois non vai ser menos neste exercicio da FOIF. Entre as propostas importantes que considero este grupo para participarle ao goberno, estaba as vilas rúas do entorno de Santo Domingo moitas veces xa demandadas por mí, que casualmente pois viñeron aprobadas, como todos puderon noticia polos medios públicos de que está aprobada esa subvención para levar a cabo ese arranxo importante das aceras e do entorno do noso río, o entorno de Santo Domingo. Tamén lle demando o riego asfáltico da reconstrucción de alumnado na Foz, creo que é de justicia, porque é un dos barrios emblemáticos do povo e da que queda da outra beira do río, teñen que ter os mesmos servicios máis adecuados como temos nós. Tamén lle demandamos as aceras da Rua Piñeira, que foi demandada para un grupo máis, que tamén entran no presuposto. Tamén unha actuación no cemiterio, nos pasillos do cemiterio, con novos pozos e cambiando o aluminado. Tamén admiten unha partida económica para facer unha actuación con medios propios, os proxectos dos nosos técnicos da zona denominada Cabrita e alguna outra máis. Tamén temos en conta, por outro lado, que se mantén a axuda no propio presuposto, como é para o transporte de estudiantes, que foi unha proposta conxunta no anterior exercicio deste grupo e do goberno. Tamén valoramos moito que se sigue prestando gran atención aos servicios sociais. Consideramos desde o noso grupo que é unha cousa fundamental o benestar dos nosos maiores e os máis desprotegidos, con unha partida importante xunto cas subvencións que me consta que ronda sobre os 500 millóns. Nós tamén aprobamos o presuposto porque entendemos que non hai a subida do IBI que se mencionaba. Este grupo sempre do primeiro momento tratou de que da maneira posible dentro da legalidade das normas que non existira esa subida. E tamén valoramos moito, evidentemente non nos vamos deixar de aprobar os presupostos para que os traballadores do Concello non deixen de cobrar os trienios que lhe corresponden. Tamén observamos que reflexan en non sei as negociacións de outros grupos, que hai partidas propostas por outros grupos como o fomento da empregabilidade,
definitiva, creo que o presuposto atende en xeral as demandas de todo o municipio, de todos os núcleos de población. Tampouco nos vamos a poner nesta proposta que han realizado o arranxo das aceras das Ribeiras Concelas tamén xa demandadas en outras ocasións. En definitiva, entendemos que o presuposto dentro da característica orzamentaria deste Concello axeitada, entonces o noso voto é axeitada. Nada, non é. Ben, intentarei ser o máis breve posible. Gracias. Boa tarde a todos e a todas, compañeros da corporación, público e os vecinos que nos puedan ver desde as súas casas. O noso grupo xa anunciou o fin de semana, os 3 días, a nosa posición respecto a esta proposta do goberno de orzamento do Frauto para Ribadavia. Antes de seguir, eu que sí quero remarcar e decir neste mesma sede plenaria, remarcar o talento negociador e de consenso que en todo momento mantivo o Concello de Facenda, a pesar das diferencias neste documento, a pesar incluso das diferencias no que vai da legislatura e onde hubo momentos de diferencias importantes entre as súas propostas e as do meu grupo. A pesar do cal, hai que recoñecer ese talante e, por lo tanto, eu quero agradecer. Pero, como xa dicimos, o en común, e xa o anunciamos, entendemos que consumida máis da metade da legislatura e despois de que sucesivamente os acordos plenarios, mesmo os acordos e os orzamentos que en 2016 e en 2017 se aprobaron grazas, ou cando menos co voto e apoio explícito do noso grupo, entendemos que consumida xa 2 anos e medio, máis de 2 anos e medio de legislatura, entendemos que estes orzamentos redundan nos erros dos anteriores e fundamentalmente, e para nós o máis importante, non apostan nin por incrementar o gasto en servicios sociais, non apostan por incrementar o gasto en investimentos e o que a nós máis nos doe, non apostan nin blindan o compromiso que se despediu e que se aprobou en 2016 e 2017 respecto ás partidas que o noso grupo introduciu neses orzamentos e que este goberno ou ben non quixo ou ben non foi capaz de levar a cabo. Para nós isto, ademais da instrumentalización, ademais do que nós podemos chamar gobernar de costas a este pleno que hoxe o goberno trae aquí un documento para que este pleno o aprobe, nos entendemos que aquí, sobre todo no último ano, sucederon cousas de importancias e sucederon cousas que, cando menos, o en común non pode deixar pasar, non pode mirar para outro lado xa. Entendemos que non hai capacidade de gobernabilidade coa maioría deste pleno, por tanto, coa representantes ou coa maioría que representamos aos veciños e veciñas de Ribadavia. Entendemos que non se pode pretender pedir ahora o apoio deste pleno cando no día a día se traizoa a decisión soberana dos ribadavienses expresada neste pleno. Non se nos pode pedir o apoio a uns orzamentos cando no día a día se goberna en minoría de costas, incluso confrontando con este pleno. Nos entendemos que, ademais, resultamos con argumentos tamén objetivos este orzamento por moitas cuestións. O primeiro, non se recollen neste orzamento 2018 cuestións para nós de calado, para nós, insisto, para o en común, que ademais foron aprobadas moitas das cales neste mesmo pleno, cousas tan importantes como o plan de contratación a parados de longa duración, que non hai garantías de que se vaya a levar a cabo. O mesmo se pode dicir de axudas a nacementos e a adopcións. Quero recordar a situación na que se atopa de censo e o que eso conlevaría ao noso municipio. Tampouco se garante isto, tampouco
se aposta pola mellora na gardería infantil, cando ademais este grupo o introduxo en orzamentos pasados e mesmo este pleno decidiu apostar por esta mellora e por esta ampliación. E, en definitiva, tampouco se aposta, a pesar de que sí é certo que existen no noso concello uns bons servicios sociais que pivotan fundamentalmente nos seus profesionais e nas axudas que recibimos de outras administracións, e donde o noso concello, desde o punto de vista do noso grupo, podería involucrarse moito máis. A sabendas de que este ano, novamente, o orzamento medra en máis de 200.000 euros. Sen embargo, non hai correlación, non hai coherencia desa medra, desa suba en ingresos, coa aposta e co incremento en políticas sociais. Políticas sociais que o noso grupo entende deben ser prioritarias para un goberno que cando menos se diga progresista. Nos apostamos pola progresión, nos apostamos pola progresividade e nos apostamos polo progreso e polas políticas que fomenten o progreso e a igualdade entre os e as cidadanía. Nese sentido, nos entendemos que non hai unha ligazón e botámoslo tamén en falta, a pesar que, insisto, das partidas que nos mencionamos e se aprobaran en outros nos exercicios pasados e neste non se introducen. A maiores, ademais de tamén plantexarse e aprobarse neste pleno, tamén o noso grupo quero recordar que aquí se apostou decididamente por recortar o cando menos blindar, evitar que se continúe privatizando os servicios municipais que para nós son esenciais. Nos entendemos que a auga, o servicio municipal de abastecemento da auga municipal, despois de comenzar esta legislatura e se non quixera que se iba a prorrogar unha concesión caducada, non entendemos como unha vez máis neste exercicio se aposta por continuar con esta privatización, ademais con unha privatización en precario, porque ademais aquí se le regalan 4 anos, unha legislatura inteira a unha empresa privada, a unha multinacional, a cambio de nada, sin beneficiar nin tan siquiera en un ápice a esta institución, por lo tanto, a nosa rede municipal. Nos entendemos que isto non ten cabida, tampouco en estes orzamentos se aposta novamente por destinar unha cuantía enorme a esta empresa privada e, ademais, coa salvidade importante que hai territorios, hai núcleos, hai parroquias neste concello que están tendo problemas coa súa rede de abastecemento. Rede de abastecemento que non sendo municipal, de alguma maneira é pública. E de alguma maneira o concello, por imperativo legal, está obligado a recoller e a mellorar e, cando menos, garantir o servicio de auga a todos os ciudadanos de Ribadavia. Con esta privatización encubierta, con esta continuidade cara a cual PCC, entendemos que non se está garantindo este suministro adecuado, non se está garantindo que se aposte por un suministro de calidade público. Nos entendemos que nestes orzamentos será un momento tamén de recollerlo. É certo que, respecto á recaudación, a día de hoxe este grupo ainda non fixo ninguna proposta, pero tamén votamos en falta que se estudien outras posibilidades, por exemplo, na empresa que temos externalizada os impostos e a recaudación. Estou falando da empresa Catou. Eu creo que, e despois falarei un pouco máis polo miúdo da plantilla e do persoal municipal, nos entendemos que hai posibilidades de que ou ben con traballadores que xa existen nesta casa ou ben entendendo que se poidan traspasar os traballadores desta empresa ao municipio, porque ademais estamos a falar de recaudación, non estamos a falar de outras funcións, como é certo que o Estado a subdelegación do goberno poñería trabas para estes traballadores, para a subdelegación destes traballadores. Entendemos que as contas tamén non nos dan. Entendemos que o Concello pode aforrar moito dinheiro, porque estamos a falar que unha media de 70.000 euros van para esta empresa, Catounes, que venga máis ou menos a ser o 4% do recaudado, de aí esa variable, pero entendemos que tamén temos traballadores que son capaces, e nos confiamos neles, de que se poida levar a cabo tamén este servicio. Estamos a falar tamén de outras empresas
que de alguma maneira xestionan os recursos municipais e os recursos públicos. Estamos a falar de que o servicio de electricidade continuamente se está externalizando. Estamos a falar de que o propio aparcadoiro está en maus de Eulen. Cousas que eu creo que habría que abordar alguna vez. Desde logo, os orzamentos son a base para todo o exercicio. Desde logo, nos entendemos, cando menos, que se debería apostar por pechar ou caminar cara outro modelo público de servicios municipais. En definitiva, estamos a falar dun documento cando menos mellorable, un documento que nos trasladamos a necesidade e estas apostas e que nos entendemos que o goberno non admite e non recolla esas propostas, por lo tanto, estamos a falar de que o noso grupo non pode votar a favor, ni tan siquiera pode abastarse como se negociou e se acordou no exercicio anterior, a sabendas de que sí se recollían moitas das nosas propostas, a pesar de que algunhas estábamos en contra, decidimos absternos. Neste entendemos que xa o noso grupo non pode apostar de determinadas maneiras por a abstención e que se aproben estes orzamentos. Respecto á plantilla e ao persoal municipal, estudando e lendo o informe da Secretaría, entendemos que advirte cousas que o noso grupo xa ao longo deste ano xa advertiu e mesmo reivindicou e trouxo a este pleno. Estou a falar da temporalidade excesiva, enormemente mayoritaria nesta institución, e ese informe o recalca. Entendemos desde o noso grupo que desde logo nese documento de persoal municipal debería xa establecerse, poñerse as bases para que se camiñara. Non estamos a falar de repente volvernos tolos e convocar ou camiñar cara a estabilización e cara aos contratos indefinidos, pero desde logo hai que camiñar frente á precariedade a que nos está condenando este goberno actual. Porque, fin e ao cabo, se unha persoa, un traballador municipal que leva 30 anos nesta casa, dando vos servicio ademais a esta casa, ten que renovar o seu contrato anualmente, cando menos, eu creo que se lle permita a este grupo para xa de precariedade e temporalidade. Non ten recibo, desde logo para nadie non ten recibo, que así se paga e non se camiñe cara unha estabilidade maior no traballo e unha seguridade cumplindo ademais a normativa laboral e da función pública. Nos entendemos que ademais o informe de Secretaría é contundente a este respecto e ademais votamos en falta hoxe, cando estamos a días de que se cumpra o aprobado en un pleno, fai un ano, no que se aprobou por unanimidade a elaboración dun documento de relación de postos de traballo. Un ano despois, a día de hoxe, este grupo e supoño que os demais grupos da oposición nada coñecemos de ese documento. Nos entendemos, cando menos, que isto de outra pata cosa é outra eiva importante, nada demais, nada suave ni ligeira, senón que é importante esta eiva de que non exista a día de hoxe este documento RTT. Falaba o anterior portavoz de Compromiso por Galicia, ademais, decía que se non se aproba este documento, viña a decir, por lo menos o que este portavoz entende, que se non se aproba este orzamento non se poden pagar os premios aos traballadores. Ben, evidentemente, iso é un erro e é mentira. Ou está moi mal informado o anterior portavoz ou está confundido. Unha de dúas. Desde logo que sí. Entre outras cousas porque no orzamento de 2017 xa se pagaron e xa se recollían eses trienios. Pero se executaron xa ese pago deses trienios. O mesmo se pode decir de outras partidas que por acción ou por pasiva se foron avisando, se están sondeando, se están desinformando, ao fin do cabo, aos nosos vecinos e vecinas, de que se non se aproba este orzamento hai accións e obras que non se van a poder hacer. Evidentemente, eso non é real, ni é verdade, e este é o noso grupo, desde logo, quere remarcar e quere advertilo. Evidentemente, calquera acción se pode levar a cabo, e máis cando temos 2016 e 2017 aprobados.
nos entendemos que hai capacidade. E máis, todas, e quero recordar de memoria, pero estou casi seguro que todas as propostas que o Goberno fixo de modificación orzamentaria, todas foron aprobadas por unanimidade e coa participación activa, por lo tanto, dos grupos da oposición, do noso tamén. Nese sentido, non sei se hai algún problema, alguna dúbida. Non. Nese sentido, nos entendemos que estas modificacións tamén en 2018, no exercicio de 2018, se poden exercer e, desde logo, o noso grupo se compromete a apoiar esas propostas de modificación para levar a cabo determinados compromisos que pueda haber e que puedan ser justos, como creo recordar no seguinte punto deste propio pleno, vai a haber unha modificación orzamentaria e xa anunciamos desde o Grupo Común que vamos a apoiar e votar a favor, como vinimos facendo hasta hoxe. Porque, entre outras cousas, a Rebelión Común, a pesar da súa oposición, a pesar da súa actividade, a veces por momentos hiperactividade neste Concello e nesta labor de oposición municipal, nunca se le pode acusar, por menos desde que comenzou a legislatura, de vetos nin de non facilitar a gobernabilidade de Ribadavia. Demostramos, como xa dixemos ao principio da minha intervención, en 2016 e 2017, demostramos incluso a pesar de que aquí se nos propuxo a última hora no exercicio de 2017 un salario para o alcalde de la Agricultura, cuestión que nos saber del alcalde estábamos a favor, queremos recordar, temos que decir que estábamos a favor dunha única dedicación exclusiva e así o dixemos no comezo da legislatura, o cal non foi impedimento para que nos, a pesar de todo, acordáramos e fóramos fiéis a compromiso adquirido co conselleiro e portavoz do Goberno Iglesias Sendín e, a pesar de eso, facilitáramos a aprobación dos orzamentos 2017. Quero remarcar isto porque moitas veces se cae na contrapropaganda de que aquí a oposición ven a vetar, a boicotear a opción do Goberno cando as actas, os vídeos, é público e notorio de que aquí a oposición sempre facilitou a gobernabilidade de Ribadavia a pesar de que se fixera unha oposición activa. É certo, unha cousa é facer oposición activa e outra cousa é que non se facilite a gobernabilidade. E iso, en común, orgullosamente, podemos decir, por lo menos así o interpretamos e o vemos nos, sempre cumprimos con ese compromiso. Agora ben, se hai tentacións de que unha vez non se aprobe, veremos despois da intervención dos demais grupos, de que non se aprobe este orzamento, se hai unha tentación de presentar algo así como unha moción de confianza por parte do Goberno, en vez de optar o que sería o lógico por prorrogar os orzamentos aprobados vixentes, desde logo a Rebelión Común non entende esa ferramenta, non entende fundamentalmente porque o noso grupo presentou unha proposta clara e pública e que sigue en riba da mesa de moción de censura e de cambio de alcalde. A pesar do cal, si se presenta esa cuestión de confianza, para que o Rebelión Común será unha nova noticia e será unha nova oportunidade para que en Ribadavia teñamos un outro alcalde, sobre todo un goberno de progreso. Nos xa fixemos todo o que podemos facer nos 2 anos e medio que van de legislatura, fixemos propostas, unha se cumpliron e a maioría non. Nos seguimos apostando pola gobernabilidade de Ribadavia, primeiro a quen entendíamos que era a forza máis votada, despois de darle a oportunidade e de ano e medio que queda para que acabe, nos entendemos que hai posibilidades de dar ese cambio, de un goberno de cambio e de progreso. Si así ven, si non, nos entendemos que o lógico sería prorrogar estes orzamentos no caso de que non salgan aprobados. No caso de que salgan aprobados, desde logo, nos podemos decir que participamos na aprobación de 2016 e 2017, habrá xente que nos lo agradezca, habrá xente que nos critique por ello, nos fixemos coa mellor intención que era a gobernabilidade de Ribadavia, e desta mesma maneira facémolo hoxe, votando non a esta proposta de orzamentos, porque nos entendemos que a oportunidade do goberno actual xa pasou e, desde logo, é un goberno xa sin máis idea, redundante en proxectos do pasado
E entendemos, ademais, que a día de hoxe Ribadavia non sei se terá orzamentos, pero desde logo non ten alcalde, ou para menos non ten unha persoa que se fa de tal, de alcalde de todos e todas, e polo tanto nos entendemos que non podemos votar a favor nin destes orzamentos, nin de nada que signifique que non signifique un cambio de progreso e alternativo para Ribadavia, que nos entendemos que o necesita e con urxencia. Sen máis, moitas gracias e agado poder intervir a continuación en outra ronda. Gracias. Creo que interveu máis alá do reglamento, por lo tanto non hai inconveniente no que interveu. Se acabo de negar. Eu si, vou ser máis breve, non vou intentalo, vou non ser realmente. A hora de enfrontar o debate dos orzamentos, un pode ter varios discursos. Quizáis probablemente outro máis distinto que vayamos a ter hoxe. É dicir, en vez de eso, si fora os primeiros orzamentos da legislatura non os terceiros, e se o goberno non estive, acabara de coller a responsabilidade de goberno, cousa que non é o caso. Como digo, a realidade é outra, a realidade é que desde este grupo de goberno xa leva de feito varias legislaturas a fronte do Concello por responsabilidade de goberno, e este concelleiro, que a veces é portavoz, por certo, son eu o portavoz do bloque, nin o señor alcalde, que ten a idea moitas veces nos medios de facer de altofalante do bloque sen consultar o seu portavoz, que neste caso son eu, porque así o elixiu a Asamblea do Bloque de Ribadavia, nin deputados provinciais aos que se lle consulta a decisión do Bloque de Ribadavia. A realidade é que o concelleiro que fala é o realmente quen pode falar a través das palabras do Bloque. Como decía, a experiencia deste concelleiro destes 2 últimos anos e a experiencia dos concelleiros e concelleiras que me precederon inflúe tamén a hora de enfrontar o debate destes orzamentos. Todos xeitos, enfrontamos unhas negociacións, como sempre, logo de dos grupos políticos que pasaron antes de nós, unhas negociacións con talante de moi bo trato, como sempre, algo que hai de agradecer e unha cuestión que hai que recoñecerlle ao grupo de goberno, que normalmente ten unha postura aberta en cuanto á negociación dos orzamentos, é algo que hai que recoñecerlle. Pero a realidade é que son uns orzamentos non se trata das 4 propostas que podamos facer os grupos da oposición ou as 4 acordos aos que podamos chegar en 2 horas de reunión. A realidade é que os orzamentos deben ir máis alá, deben ser algo continuado e que vayan a plantexar o proxecto político que un goberno ten para Ribadavia. Nós, desgraciadamente, non vemos isto nos orzamentos que se plantexan por parte do goberno. Pese a eso, fixemos varias aportacións que se puderon incorporar, algo que tamén é de agradecer aos orzamentos, porque a tentativa a idea do BNG é facer unha Ribadavia máis viva, e con esa idea fixemos as propostas que se incorporaron. Nos creemos que un dos grandes problemas de Ribadavia, do Concello de Ribadavia nestes momentos, é a despoboación paulatina que estamos a sufrir, como moitos concellos do interior, e creemos que o mellor para evitar esa perda de veciños é o fomento da empregabilidade, e así o fixemos a través das propostas nos orzamentos, porque nós sí temos un proxecto para Ribadavia e nós sí sabemos o que queremos para este concello. Fixemos outras medidas puntuais, como pode ser amaño de rúas ou a incorporación do wifi no rural, ou un modelo distinto ao tratamento do lixo que, aparte de ser unha medida ecolóxica, supón ou pode supor unha reducción dos gastos deste concello, que para nós tamén é un punto moi importante, porque a día de hoxe o tratamento dos residuos sólidos urbanos supón un burato negro para toda a administración local. E a realidade é que se aceptaron estas propostas, como digo, pero tamén se aceptaron nos exercicios pasados, e despois vimos como non son executadas ou quedan no papel, que
esa frase tan manida que o papel o aguanta todo, non? E vemos como non só é o caso dos orzamentos que non se realizan o acordado, senón que ao longo deste ano, fundamentalmente, vemos como son moitos os acordos que a priori son por consenso e que despois non son tal como acordamos neste pleno ou como acordamos entre os grupos. Entón, aí xera un problema de desconfianza co goberno actual e un problema de desconfianza cos acordos que podamos chegar con eles, non? E a realidade que xa decíamos nos orzamentos de 2017 e cando nos abstivemos nos orzamentos de 2017, a frase que utilizamos foi que nos abstiñamos dando un voto de confianza a sabendas da nosa ingenuidade, porque sabíamos que a realidade era que aquelas aportacións que nos facíamos non se iban a facer efectivas despois. E a nosa experiencia é a experiencia tamén de outros grupos da oposición, por lo cual non é unha cuestión que o BNG teña a loutura. Vamos aos orzamentos, son para mí uns orzamentos anodinos, e dirá quen nos escoite, todos os orzamentos son anodinos, non? Porque son números e contas, pero son anodinos e é un registro contable que non nos di nada, onde a maior aportación económica provén do IBI e do que aporta o Estado, e onde non vemos novos proxectos para Ribadavia, non vemos un plantexamento de futuro que nos leve a ilusionarnos por un proxecto político, e non vemos que haxa unha correlación cos anos anteriores no sentido de que o que visualizamos é a inexistencia dun proxecto real para Ribadavia. E todo isto é o que nos leva a decidir finalmente o voto en contra a estes orzamentos. E agora xa, tal como se levou anunciando primeramente por o portavoz de Compromiso por Galicia, pódese facer chantaxe, como se fixo noutros momentos, coas atribucións do personal ou mesmamente coa presentación dunha moción de confianza. Eu digolle ao goberno que o Bloque Nacionalista Galego non ten problemas coa democracia, non temos medo á democracia, así que lle animo a facer o que estime oportuno. Nada máis. Pepe? Ben, gracias, boa tarde. Bueno, a verdade é que intentar tamén ser breve, eu creo que hai moitas cousas que xa foron saindo no debate, non vou intentar non redundar en cuestións xa mencionadas. Nos últimos anos, que sempre o dixemos e continuamos dicindo, entendemos que o orzamento, ao final, ten que ser un documento fundamental para establecer unhas liñas estratégicas de actuación do goberno ao longo dun ano e, evidentemente, teñen que responder, pois, a un plan, e a ferramenta para a execución dun plan, a ferramenta necesaria. Nos, se non vemos plan, pois, evidentemente, a ferramenta perde a súa utilidade porque carece dun objetivo que conquerir. Estamos a falar dun orzamento que dedica a investimentos reais un 7,28% do total do orzamento. É unha cifra que sitúa o Concello de Ribadavia, como xa ocurriu nos últimos anos, nun dos niveles mínimos de investimento dos concellos en toda a provincia. Temos concellos limítrofes, por exemplo, o caso do Concello de Arnoia, creo recordar que destinaba no exercicio pasado 38% do total do orzamento a investimento real. Nos entendemos que, por lo tanto, non hai unha aposta verdadeira por investimentos que sirvan de palanca de dinamización da economía de Ribadavia, pero que non é só isto, é unha cuestión tamén fundamental. Continuamos dicindo que entre o que é o gasto de persoal e o gasto corrente pois está a consumir máis do 70% do que son os recursos totales do orzamento municipal, e iso de algún xeito pois deixa, digamos, lastrada pois a posibilidade de levar a cabo unha maior aposta inversora. Nese sentido, nós temos reiterado tamén unha e outra vez, esta non é a primeira ocasión que o facemos, e o seguiremos facendo, que hai cuestións que veñen reflexadas nos informes, no informe económico financeiro e despois, posteriormente, cando se presenta a liquidación, que son cuestións que afectan ao procedimento de gasto, o cumprimento das bases de execución do orzamento e o procedimento de gasto que se leva a cabo no Concello. Para nós, e non é para nós, sino que o sinala o propio informe de intervención, non existe
unha contención real do gasto corrente. Por que? Porque non se atende aos procedementos marcados, estáse gastando en moitos casos fora dos procedementos que requerirían unha proposta previa e justificada para facer o gasto, unha posterior fiscalización, autorización do gasto e execución do mesmo, non? Iso que marcan as propias bases de execución do Concello. E aquí, digamos que se opta por unha fórmula, pois, casi me atrevería a decir inversa, é dicir, se fala dos gastos ou se contratan eses gastos e unha fiscalización previa, despois chegan as facturas e buscamos como axustar o gasto, non? Eso é unha cuestión que de algún xeito impide controlar dunha forma directa e clara o gasto corrente e por eso provoca que o gasto corrente en moitos casos se dispare. Dende logo esa é a nosa idea e nós, dentro desa batería de 23 propostas que presentábamos para inclusión no orzamento, falábamos tamén dunha contención precisamente do gasto corrente pola simple vía do cumprimento das bases de execución. Xa digo, denunciamos unha e outra vez a cuestión das bases de execución. Falouse antes tamén do informe de Secretaría no que falaba en referencia ao persoal do Concello e a temporalidade do persoal do Concello. Nós tamén hai unha cuestión que leva presentes nos informes en moitos anos, non unha cuestión nova, unha cuestión que leva, eu son concelleiro dentro do 2011, creo que en todos os orzamentos estivo presente esa cautela da Secretaría, na que incluso se afirma e se sinala que esta situación provoca que en moitos casos aparezcan despois demandas judiciais que algúns traballadores consolidan precisamente a súa condición laboral a través de, digamos, dun xeito encuberto, a través de concatenación de contratos, unha posterior demanda, e teñen que ser indemnizados e consolidan en moitos casos unha serie de dereitos laborais que evidentemente lle corresponden e se lle dan por sentencia judicial, pero que veñen derivados dunha situación de non control ou unha situación de descontrol da xestión da política de personal. Nos así o vemos e así o defendemos e así o seguiremos sinalando. Ademais, cando se fala tamén da aprobación dun orzamento, evidentemente se quere buscar un consenso, sobre todo cando hai un goberno en minoría, pois nos entendemos que o procedimento ten que ser previa a redacción do borrador do orzamento, sentarse cos grupos para que fagan as propostas e mirar se se poden incluir despois no orzamento. Aquí a técnica que se empregou habitualmente, que é perfectamente legítima, a moción do grupo de goberno, foi presentar o borrador aos grupos, por lo menos no caso do grupo do Partido Popular, preséntasenos un borrador, que evidentemente nos, en torno a ese borrador, despois hai que facer achegas. Claro, iso limita bastante a túa capacidade a hora de facer achegas, porque digamos que xogas coas cifras pechadas ou cos números pechados. Se un orzamento está cuadrado e tú queres propoñer unha actuación, evidentemente hai que retirar outra para dar recollida a esa, non? Pero unha cuestión está clara, nós temos un proxecto no que entendemos que hai unha serie de actuacións imprescindibles para levar a cabo neste Concello. Esas actuacións non resumíamolas, evidentemente hai moitas máis cousas que facer no Concello de Ribadavia, pero nós presentamos estas 23 propostas que legítimamente o goberno decide non atender e evidentemente, pois, se un goberno non atende as propostas que lle fai un grupo, non pode pretender que ese grupo posteriormente vote a favor dos orzamentos. Digo máis, hai unha cuestión que non foi nesta legislatura, pero en legislaturas pasadas, este grupo, daquelas tamén grupo mayoritario da oposición, votou a favor dun orzamento cando o procedimento de elaboración do mesmo foi o que acabamos de mencionar, e se acolleron unha serie de propostas, nomeadamente unha partida daquelas de 60.000 euros para a mellora de infraestructuras no rural, que tiña que ter continuidade nos orzamentos municipais, que posteriormente nesta nova legislatura se decidiu eliminar. Nos pedíamos outra vez que se recuperara, pero pedíamos tamén pois, que se levara a cabo ese aumento, ese traslado da limpeza do servizo de limpeza viaria ás localidades do rural, que foi a primeira moción no primeiro pleno desta legislatura que o noso grupo traeu e que foi aprobada por unanimidade, que era estender o servizo de limpeza ás localidades do rural. Pois 2 anos e medio despois estamos permanentemente reiterando que se meta partida no orzamento municipal para levar a cabo esta mellora ou esta ampliación do servizo e que os cidadáns teñan o mismo servizo de limpeza viaria independentemente de que parte do Concello de Ribadavia vivan ou de localidade, pero bueno, son permanentemente propostas que van sendo, en algúns casos, aprobadas e posteriormente ignoradas e en outros casos xa directamente rexeitadas. Evidentemente, xa digo, nos presentábamos
este documento, cando se nos convocou a reunión para consensuar, ou entendo que era para intentar consensuar o orzamento, nos traíamos estas 23 propostas, pero evidentemente atopa xa como un documento echado ou con pouca flexibilidade, porque un borrador xa elaborado e que en cuestión de 15 días iba a ser presentado ante o Pleno. Nos agora, cando na comisión informativa vimos o documento final, pois vemos que a maior parte das propostas presentadas, estas 23 propostas, non son recollidas e, polo tanto, evidentemente, pois o noso voto ten que ser contrario ao orzamento, porque xa digo, é unha cuestión de pura lógica e eu creo que calquera dos que estamos aquí o asume con unha absoluta normalidade. Si tú faz propostas e non se aceptan, evidentemente non podes estar a favor dese documento. Por lo tanto, non temos nada máis que decir. Allá, o orzamento non só que crezca este ano, que ustedes están dicindo que non crece, sino que va crecendo durante os últimos 4 anos. Eso non só que crezca ahora mesmo crece un 4,23%, sino que despois tamén, ao longo do exercicio, o Goberno sigue traballando, sigue presentando iniciativas a diferentes administracións, sigue as conseguindo, polo tanto, despois, este incremento do 4,23% non acaba sendo un 7, un 8% ou un 10%. Por exemplo, na liquidación do exercicio 2016, donde o orzamento era 4.474.555,33, pasouse a liquidar por valor de 220.000 euros a maiores. É dicir, o incremento durante o exercicio, porque é o que ten ao aprobar os orzamentos ou a fin do exercicio anterior ou a principio do propio exercicio, pois se van generando créditos que inicialmente non se contaban con eles e co traballo do propio Goberno se consigue. Claro, eso pasa por aprobar os orzamentos cando se toca aprobar, non como ocurría antes, que se aprobaba esa casa rematando a legislatura, entón simplemente non cierra el contable e se sabía realmente o 99% do propio orzamento. Con respecto ao que dicía o portavoz do Partido Popular, hombre, vamos a ver, nos atendemos iniciativas, atendemos demandas, como ben dixo o portavoz do BNG, que ya recollemos todas aquelas, sempre que sean coherentes. Nós o que non vamos recoller, pois realmente é unha carta aos Reis Magos, e sobre todo iría máis alá, casi un programa electoral, unha legislatura, é o que propón aquí, é unha boa legislatura, ademais, o que propón aquí, pois o BNG, o Partido Popular. É dicir, nós compramos todas estas iniciativas, as compramos. O importante, pois, é poder facer fronte, porque aquí, por un lado, meten un escrito onde temos non só conxelar o IBI, sino baixado, onde supón esa baixada 333.000 euros. E por encima, nos pretende que hipotequemos, porque non é poñer, é hipotecar os recursos municipales por 1,5 millón de euros, cando realmente non sabemos se estas obras van ser ou non van ser. Aquí, por exemplo, a de San Cristóbal levan 5, 6, 7 mocións para que a Xunta de Galicia, a través da Aguas de Galicia, se comprometa con o proxecto que está ali, ao día de hoxe, despois de tantos anos, e non dixo nada, pois a verdade é que non entendo, porque estou seguro que tanto no abastecemento de San Cristóbal como no abastecemento da Groba, pois poñemos a aportación e esa aportación non vai ser gastada durante ese exercicio. Con respecto á aportación que usted falaba, dos 60.000 euros que puxemos no orzamento, o que ustedes apoyaron, de 60.000 euros. Hombre, eu entendo que esta cantidad está duplicada, cando realmente nos orzamentos van 125.000 euros, 100.000 para gastos que a maioría vai por rural e 25.000 pois con ese plan de cooperación que ten o propio Concello e a Diputación Provincial, ao cal estamos moi satisfeitos, para casi todo esas actuacións son no Estado. Fondos propios pedimos. Fondos propios, estás equivocado, con 25.000 euros están no orzamento. Por lo tanto, eu entendo que sí, todo que sea aportacións positivas, pois eu penso que sí. Ahora mismo non saliu no debate, pero leva salido en diferentes medios
tal de que o goberno derrocha, un derrochador, pois mira, este goberno poderán poder calificativo, pero derrochador para nada, porque os números están aí, os informes aos cales ustedes pois fan referencia, tanto de Secretaría como de Integración, tamén están aí, e tamén recollen outras cousas o cales ustedes non fan referencia. Non fan referencia que cando chegamos aquí o Concello estaba ao límite da quiebra, e este goberno, bueno, a verdade que non foi só este goberno, tamén con participación do BNG durante 2 legislaturas, foi quen de darlle a volta pois ao que foron os números do Concello, e hoxe podemos ir a calquera tipo de financiamento para o Concello, porque o Concello está saneado. Non só está saneado, que senón tamén ten remanente de tesorería positivo. E a verdade é que as herencias son boas e son malas, pero é que nos digan ustedes tamén que fagan referencia ao pago de demandas judiciais, eu que non me atrevería, sinceramente. Cando realmente este Concello leva pagado casi 400.000 euros de sentencias judiciais e casi todos son de herencia. Home, eu digo, a SGAE 32.000 euros, a SGAE. Dicir, queremos festas, pero hai que pagarlas. E aparte de unhos gastos que ten as festas son a SGAE. E a SGAE foron 32.000 euros. É dicir, a empresa que fixo este Concello, hubo que pagar tamén. A empresa que fixo a Alameda, tamén hubo que pagar. E tanto nos critican que chipamos os árboles nos caldenillos cando dixen que chipamos, de cago en 10. É dicir, un feixe deles, a Leborero, un feixe deles, que isto quedou, é que non se chegaba un acordo, non se chegaba un trato por ninguén. É dicir, a cualia que salieron antes aquí, tiña 4 contenciosos con este Concello. 4. Porque non tiña posibilidad de sentarse con ningún membro do goberno naquele momento. É dicir, só o feito de chegar nós a poder falar, pois a verdade é que podíamos se descongestionaron todos. E que eu entendo que debe ser así. E que diferentes grupos dicen que por parte do goberno hai diálogo. Independentemente da postura do voto, eu penso, creo que ten que haber diálogo por encima de todas as cousas. Entón, ustedes nos digan que realmente estes presupostos non reúnen e non tal, bueno, pois a verdade é que os números están aí, ustedes fan referencia a uns números, tamén poden facer referencia a outras. Tamén, despois, se apuntaba o tema de pago a trienios, vamos a ver, o pago de pago a trienios, se non se aproban os orzamentos, non se poden pagar se non se fai unha modificación orzamentaria, porque os orzamentos do ano anterior contemplaban 5.000 euros. Entón non se axustaba a realidade porque non se sabía exactamente cal iba a ser o cálculo do gasto. Entón só lo temos, por iso contemplamos nesa partida no capítulo 1. Vale, pero é así. E despois tamén se nos decía que, bueno, pois que era unha especie de chantaje emocional se non se aprobaba os orzamentos. Vamos a ver, eu entendo que non é unha chantaxe. Simplemente é un estilo de traballar e é un estilo de funcionamento, e nós que estamos despois casi de 16 anos aquí entendemos, e penso que é así, e calquer goberno debe entender así, que un dos documentos máis importantes, senón por non dicir que o máis importante da legislatura son os orzamentos municipais, porque é o faro por onde nos temos que guiar. Si durante o exercicio ustedes nos dicen, e moitas veces nos recriminan, que non hai planificación porque temos que facer modificacións orzamentarias durante o mismo, cando realmente a maioría delas, un porcentaje moi elevado, foi por o traballo do goberno por conseguir novas inversións, entendemos que non vamos a estar traballando a base de modificacións orzamentarias e as ocurrencias de cada día. Nós, despois de tantos anos, non nos ata e temos pegamento este asiento de tempo de mostrar. Esa non é a opinión miña do portavoz, senón do grupo que represento. Por lo tanto, non é unha amenaza, nin é unha traición, nin é nada. Simplemente é unha forma de creer na administración, o que nos debe funcionar, e simplemente é iso. Se ustedes se poñen de acordo para non aprobar o orzamento, lícito é que se poñan de acordo para elaborar un novo e que o traen aquí a este plenario e o aproben, xa que ustedes hoxe están de acordo en facerlle a contra a estes números que estamos aquí. Por lo tanto, nos evidentemente que vamos a presentar unha cuestión de confianza. Se algún tiña dudas, é que realmente non nos conoce. Eu penso que despois de 16 anos debía creer en nós, debía creer que non ten ningún pego a este sillón, é que cree na democracia, é que cree na libertad de opinión, e
da libertad tamén de cada un dos grupos que cada un ten que entender. Nós entendemos a administración así. Non se realmente ustedes pensan que é así, que este goberno está caduco, non ten idea, non ten tal, pois eu entendo que teñen que dar un paso adiante, non? Eu entendo así. É dicir, o voto de Ribeiro Común xa non é que me sorprenderá o fin de semana. Xo tuve claro no momento que presentou a moción de censura. É dicir, se algo te ten que ver a través do tempo é saber ler entre líneas, é saber ler cal é a postura do grupo, xa temos clara, e, bueno, pois esa é a súa teima, e eso, bueno, lícito é. O temos claro e así o vamos facer, e non é ninguna amenaza, ninguna teima, simplemente é unha cuestión de ética, eu entendo, de unha cuestión de aquelas persoas, de aqueles grupos os cales están sempre dispostos a traballar por o ben do povo. Digo, confundíndose ou non se confundindo, porque eu sempre digo que non se confunde nunca fai nada, eso está claro. E nos entendemos que a nosa maneira de traballar é así, é cun faro, que para nós o faro é o documento máis importante que ten o propio Concello, que son os orzamentos, e así o vamos facer. E non é ninguna nada, se se poñen de acordo de votar en contra, pois tense que acordar poñense de acordo para votar a favor. Nós pasaremos a oposición e a ustedes formarán parte este ano en medio do que queda de goberno, non queda máis de la catear. E con respecto ao tema da recaudación, ao tema da cual e tal, vamos a ver, o tema dos asuntos sociais, que aquí saliu este grupo, o que non se pode dicir é que non se valiente. Por circunstancias máis favorables para o goberno, por parámetros máis favorables para este goberno, fomos valientes de ir na mancomunidade, fomos valientes de generar nosos propios servicios, e penso que en líneas xerais, tanto nos asuntos sociales, tanto como no servicio de limpeza, tanto como na recaudación, penso que nadie dubida de que todos os pasos que foi dado este goberno, bueno, este goberno digo porque aquí é o que está hoxe, pero tamén aquela acompañado por BNG, que tamén apoyou e pensou mesmo que nós para tomar esas iniciativas valientes naquele momento, penso que foron acertadas para o que é o goberno de Ribadavia e tanto tamén para a cidadanía. Por lo tanto, eu estou satisfeito co meu traballo, estou satisfeito co traballo dos meus compañeiros, e nada, simplemente invitarlos a dar un paso máis, non pasa nada, mas igual, aquí nos informaremos, é igual estar dun lado da mesa que do outro. Nada máis. Non é un segundo turno. Manuel. Nada, participome ao apoio dos presupostos, bueno, se referencia ao traballo de Ribeiro Común, pois, de novo de pronto, quero dicir que cando fago as minhas intervencións solo estar documentado, posiblemente, non sei se tamén como é, pero si solo estar o suficientemente documentado, eu digo o que digo en base ao que se corresponde. Cada un pode interpretar o que Ribeiro Común. Sí, dada a extensión da anterior tema, vou a ser agora sí breve. Podo prometer, prometo que se breve. Bueno, na realidad non entendí o que acaba de decir o de compromiso. Tenho que disculpar, pero non entendí. Na realidad, o propio portavoz de Facenda e o portavoz do goberno me deu a razón respecto aos premios e dixo exactamente o mesmo que dixo, non? Que se pode levar a cabo os orzamentos e simplemente só que falta a se propón o goberno, disculpe, se propón o goberno. Bueno, se non queren pagar os premios, claro, non o proponen, evidentemente. Eso é unha obviedade. Pero bueno, eso xa dependerá do goberno, como casi todo o certo na administración local, e dai a nosa proposta de que se está ningunando continuamente o pleno, entre outras cousas porque a lei ou a norma muitas veces o ampara. Por tanto, a nosa conclusión é que hai que cambiar, xa que a norma é moi difícil de modificar, por lo menos desde este concepto, o que hai que modificar e cambiar unha alternativa de progreso que creo que como xa fixo no seu día e reiteremos.
Agora ben, nesta última intervención teño que recoñecer que na maioría pásame bastante a miúdo, que na maioría das intervencións do señor portavoz do Goberno e Concelleiro de Facenda teño que decir que igual a nivel personal concordo que se sempre con él, por lo menos o que él enuncia. Outra cousa é despois o que se leva a cabo, pero bueno, eu falo do que él enuncia. E eu vou anunciar agora ao final pois bueno, unha época que para o común e por menos para mí a nivel persoal foi unha boa época, foi a época do bipartito local aquí en Ribadavia, foron uns anos que eu considero moi positivos en moitos aspectos. Agora ben, isto só pode significar unha cousa, que despois de 2011, creo que se rematou hai o bipartito local de 2013 a 2011, que despois de 2011 se continúen por parte do portavoz actual do Goberno a falar e a poñer en valor eses bons feitos, só significa que non hai nada novo baixo o sol, que este é un proxecto caduco e que hai que renovar, volver a Ribadavia en clave de progreso e en clave alternativa ao Goberno para que Ribadavia continue progresando. Insisto, neses 8 anos, 2003 e 2011, a nosa valoración e a miña valoración progresou e foi positiva, e nos entendemos que xa que en 2003 se produxo ese cambio desexado e urxente e necesario que existía en Ribadavia naquela altura, o noso grupo entende que agora mesmo existe a mesma urxencia e a mesma premura porque ese cambio se conquista en Ribadavia, sexa co apoio da veciñanza nas próximas eleccións, sexa co apoio dos representantes veciñais a día de hoxe na corporación actual. Nos pouco máis podemos decir respecto aos orzamentos. Entendemos que ese medre a que se refería o Concelleiro de Facenda debería transformarse e ter a súa plasmación nos orzamentos máis progresistas. Entendemos que non é redundante nun proxecto cabido, por lo tanto, reiterar a nosa proposta de votar non por estes orzamentos e, bueno, insistir e ofrecer o diálogo a todos os grupos da corporación, os da oposición e tamén ao do Goberno, a pesar deste voto en contra e a pesar da nosa proposta de que hai xa chegou a hora de conquistar este Goberno para todos e para todas as ribadalienses. Semana, moitas gracias. Sí, é certo que os orzamentos levan crecendo nestes últimos anos, a verdade que iso é unha realidade. O que critico é a nulidade dos mentos, que non nos din nada, que non nos aportan nada novo, porque a realidade é que ese crecemento non se nota na aplicación dos mesmos, porque non hai nova infraestructura, non hai novos proxectos, non hai novos intereses, non hai proxectos de futuro. Joder, a mí, perdón o tacto, non? A mí é que me dá un pouco de tristeza ás veces ver para os concellos do alrededor como teñen novos proxectos, como teñen novas cousas, como son capaces de atraer para os seus concellos inversións de outras administracións, mentras que en Ribadavia nos quedamos atrás en todo momento. E que a mí dame rabia verdadeiramente cando eles son de moita menos entidade que nós e son capaces de conseguir máis actuacións. E non me refiro ao do Partido Popular, que é un que se supón que está a pensar, senón a outros que goberna o Bloque Nacionalista Galego. Digo por o tema de relación directa coas outras administracións. E a realidade é esa, non? Que un ve o que hai ao redor e que non corresponde coa realidade de Ribadavia. E é que Ribadavia se está quedando a un paso por trás sempre dos concellos do redor. E é un problema, ou cando menos para nós así o é. Falaba de que asumamos a responsabilidade de pactar os orzamentos entre os grupos da oposición que votamos que non, home, hágame por favor, se non chegamos a un acordo con vostedes ou non nos valen os que vos presentan, que temos chegado a acordos noutros momentos, non o imos acordar co Partido Popular, que temos máis diferencias con eles, e que saben de sobra, e témolo dito xa en outras ocasións, o que penso renegar en cada momento acerca de determinadas cuestións. Nos estamos dispostos a sentarnos nesa silla
pero cando así o decidan os veciños. E temos moi claro como actuaremos en cada un das circunstancias que se poden a dar en frente. E de todos os xeitos, fostedes vos os que pactastes co Partido Popular en outros momentos os orzamentos. Acabo de dicilo o mesmo portavoz, por lo cual non intenten volcar na oposición de esquerdas un fantasma que realmente non existe. E non aprobar os orzamentos, home, é que vos mesmos, tanto no 2011, nese goberno de coalición, como no 2015, nen sequera se presentaron os orzamentos e non houve maior problema. Entón, cal é o drama de que hoxe non se aproben? Pois é unha parte máis da dinámica deste pleno e que este grupo, cando menos, ten os seus argumentos que expuxemos claramente para non aprobalo e creo que son razonables. Eu creo que ten, xa digo, unha especial relación co BNG e que imos a chegar probablemente a acordos ao longo da legislatura, pero creo que estes orzamentos non son os que merece o Concello de Ribadavia e por eso non entendemos que por eso decidimos votar en contra deles. E despois, é certo que pactamos, que chegamos a acordos en certos puntos, pero non temos garantía, como xa dixen anteriormente, de que se vayan a cumplir. De todos os xeitos, parece ser que ao grupo de goberno non lle vale como interlocutor este concelleiro, que ten que recurrir a compañeros de Ourense a falarlle da toma de decisión que vai facer a Asamblea de Ribadavia. Home, pois, a mí se me chama un compañeiro da Deputación do BNG e me dice que a ver que vamos a facer, porque isto non é así, eu flipo e digo, bueno, para os próximos orzamentos o que teño que darlle o número de Ana Pontón e que negocie os orzamentos de Ribadavia directamente ca portavoz nacional, porque senón é que xa un queda abrallado con determinadas conductas e despois que as cousas son como son e avanzase xa naquel momento en determinadas conversas con a posibilidad de presentar unha moción de confianza ou cos trienios como se falaba aquí. Entón, chega a este pleno unha serie de cuestións anteriores que xa os orzamentos non son unha gloria e ainda encima tómase a un como o quito do sereno, polo quito do sereno. Entón, as cousas hai que tamén ter un pouco de tacto, porque eu creo que os 5 concelleiros do goberno teñen o teléfono deste concelleiro para trasladarlle as preguntas que teñan a respecto das decisións do Bloque Nacionalista Galego de Ribadavia. E iso é o que teño que decir. A respecto de eso, ahora contestas. Sí, con cousas que non nos dan. César. Ben, gracias. Bueno, creo que sobre o orzamento está prácticamente todo dito, non dá demasiado de sí, simplemente facer unha serie de puntualizacións. Se falaba de que o documento que presentábamos era unha especie de programa de legislatura. Pode ser, pero sempre as propostas que van a ter incluídas as presentamos no ano pasado, e recibimos a mesma resposta, que ao menos acumulámonas con unhas novas que presentamos este ano, evidentemente. Entonces, se ao mellor se hubiese atendido unha parte xa o ano pasado, pois este ano teníamos moitas menos cousas que facer, porque xa estarían feitas. É unha cuestión tamén de pura lógica. Pero é que, ademais, se nos fala de que existe unha capacidade que o orzamento medrou, que é certo, vai medrando nos últimos anos, sí, é certo, e despois na liquidación en maior, tamén, sempre, como ocurre, eu creo que no 99% dos concellos de Galicia. Na liquidación, unha vez que van incorporando as achegas de concorrencia competitiva que sacan as diferentes administracións e van recibindo, teñen que facer expedientes de xeración de crédito para incorporar eses suplementos de crédito, levar a cabo actuacións, etc. É unha dinámica presupuestaria absolutamente normal. Non creo que sea eso unha cuestión como para utilizar de argumento político, polo menos nos vemos así. Pero que ademais hai outra cuestión. Se falou que aquí, que o Concello, cando chegou a todo o goberno, estaba ao límite da terra. En primeiro lugar, hai unha cuestión que quero sinalar. Todo o goberno, con diferencias, pero cando remate esta legislatura fai 16 anos. Está moi ben eso de pensar que o PP é o culpable de todo, que o PP prácticamente matou a Manolete, eso todo está moi ben pensar. Pero a realidade é que se Ribadavia está onde está hoxe é porque nos 16 anos pasados tuvo
Como teño que recordarles que na legislatura pasada este goberno se tuvo que acoller a 2 plans de pago a corredores. Un primeiro plan de pago a corredores por importe de 2.242.000 euros. E xa sei o que me van decir vostedes. Moita desa débeda, probablemente, da época do PP. Ben, que tamén de épocas anteriores a ese goberno que vostedes falan do PP, no que era o PSOE que gobernaba tamén. Entón, eso, certo, compro. Acepto ese argumento. Pero que o ano siguiente, gobernando vostedes, en un ano, foron capaces de xerar débeda por outros 700 e pico mil euros e terse que acolleron o segundo plan de pago a corredores. Si eso é unha xestión modélica, eso é certo. No. Bueno, revisaremos ahora, non se preocupe. Revisaremos, tranquilo, os datos están, ahora mismo non o teño aquí, falo de memoria, pero o dato non se preocupe que o podemos buscar e falamos no outro momento, non hai ningún problema. Que po caso, daríame igual. Estaríamos falando de xerar, se é como vostedes dicen, unha débeda de 300.000 euros nun exercicio contable. E terse que acoller a un plan de pago a proveedores despois de acollerse un ano antes a outro. Xa digo, eso, para vostedes é presumir de xestión. Ben, pois mire, eu vou dicir unha cousa. Se vostedes agora presumen de que se está reducindo a débeda do Concello, que é certo, vostedes presumen de que hai unha mellor saúde contable no Concello que antes, que é certo, eu vou dicir que vostedes saben perfectamente cal é a consecuencia deso. Precisamente, estar acollidos a un plan de axuste derivado do plan de pago a proveedores, que lles exixe cumplir co Ministerio a través dun envío de información e cumplir unhas reglas determinadas con gasto que vostedes teñen que levar ano a ano e que ademais, digo máis, vostedes saben perfectamente tamén que moitas desas medidas dese plan de axuste non se están a levar a cabo, as medidas que estaban determinadas no plan de axuste non se están a levar a cabo por unha razón de que por reduccións de tipos de interés e demais, pois se foron suavizando as condicións dese préstamo e dándolle máis liquidez ao Concello. Pero iso non é unha cuestión para nós, ou así o vemos, de xestión do goberno municipal. Para nós a xestión do goberno municipal consiste en ter proxectos, ter un plan e levarlo a cabo. Non en ir a ver como vamos salindo coas migallas que nos sobran pola reducción do tipo de interés ou pola flexibilización do plan e a ver que vamos podendo atender. Non? Somos máis ambiciosos, que nos entendemos aquí a política. Son formas de entendelo. Pero xa digo, é unha cuestión que eu creo que si queremos falar por seriedade, aquí podemos estar botando nos culpas e falando de herencias ata os inicios da democracia. No Concello de Ribadavia houve moitos gobernos, de moitas cores, moitas situacións. Non temos por que parar o reloxo en un momento determinado que nos interesa investigar ou sacar arriba cada un de nós, sino que podemos facer unha visión ampla. E o mellor probablemente nos levamos unha sorpresa porque nesa visión ampla, ao longo da democracia, non teño dato tampouco exacto, pero creo que probablemente o Partido Socialista foi o que máis estivo gobernando o Ribadavia. Creo. Pero bueno, xa digo, nós non vamos xogar a eso. Non vamos xogar a herencias, non vamos xogar, xogamos a realidade. A realidade e o proxecto de orzamento e a xestión municipal. Nos entendemos que a xestión municipal tense que facer doutro xeito, ten que ser máis ambiciosa, xa digo, obedecer a un plan, a políticas claras, a un destino definido, saber o que se quere facer e poñer todos os esforzos e todo en riba da mesa, toda a intención para acadar esos objetivos. Porque está moi ben, falábase antes do proxecto de San Cristóbal, xo dixemos 40 veces, sí, elaborar un proxecto, enviarlo a Santiago. Que máis se fixo aparte de aprobar mocións aquí? Que movimento se fixo político por parte do goberno? Que movimento político se fixo para xestionar ou intentar captar fondos nesa consellería? Gustaríame saberlo, pero non nese caso concreto, sino en outros moitos máis. E nós entendemos que os recursos, dende logo, non caen no cero. Nos entendemos que hai que moverse, hai que buscar e hai que traballar. E así entendemos nosa política. E dende logo, nos temos claro que se en algún momento a veciñanza nos dá a confianza para facelo, nós non vamos quedarnos aquí sentados esperando que chovan do cero, sino que nós vamos a movernos e a buscar os recursos para levar a cabo un proxecto político. Pero que ocurre? Que ao final, volvo para pechar o que decía ao principio, ao final é necesario ter un proxecto político. Se hai un proxecto político, póñense os esforzos,
os traballos e as ferramentas para acadar os objetivos que se marcan. Pero se non hai un proxecto político, evidentemente, quedamos cruzados de brazos e esperar que escape. Nada máis. Ben, os movimentos que se fixeron, César, foi intentar ter unha reunión coa Consellería de Medio Ambiente e hoxe estamos esperando que non contesten a fecha e o día e a hora para poder ir ali, explicarlo e falar con eles. Con respecto ao tema do Praga Provedores, eu penso que este grupo xo leva anunciado aquí e xa leva dito que non estaba de acordo, que non estaba desacordado con a medida, que era unha medida que dentro do que cabe, pois eu penso que era positiva. O que non estábamos de acordo era na maneira como a que se levou, é dicir, levouse a través das entidades bancarias. Bueno, é verdad que despois, por circunstancias económicas, pois os intereses baixaron, pero nós dicíamos que esa liderización do que era ese tipo de inyección de diñeiro aos concellos tiña que liderar o único, non as entidades privadas. Bueno, eso, pero non estamos de acordo no fondo, non na forma, é unha, pero usted sabe perfectamente que a través, ainda que hai unha suavización ao Concello de Ribadavia e para todos os concellos, para toda a administración pública, hai concellos que non cumplen, ainda con esa suavización. Hai concellos que non están cumplindo eso, que o Concello de Ribadavia é modélico nesas cousas. E, polo tanto, ese mismo modelo, e despois que levou consigo outra serie de cousas. A cal está pagando este goberno, é outro goberno, que é o IBI. O Estado lle dixo aos concellos: eu dou-vos esta financiación e dou-vos a maneira de como financiar, que é o IBI. Por que non nos aos concellos, porque non inyectou a través do PIE, participación nos ingresos do Estado, axuda directa? Porque é unha maneira de cales eles colle e dicir, bueno, moi ben, por financiación, pero que vos vades que enfrontar sodes vos. E a través, igual co canon que a Xunta subiu a través da agua, que fan de oficinas recaudadoras son os propios concellos ou, neste caso, as concesionarias do servicio de agua, que hai que recauda todos os 3 meses e que fai unha liquidación a Aguas de Galicia. É dicir, ostra, a administración tenos a nos de recaudadores, de escudos, porque somos os que levamos as hostes, somos os que levamos o traballo, e eles somos os que realmente recaudan. Isto é unha administración cojonudo. E despois, con respecto ao tema que dicíamos que subíamos os orzamentos porque sí, isto é verdad que reconoceu, pero eso tamén ten que reconocer que é o traballo do goberno. É dicir, porque nós temos que estar aí atentos, temos que presentar os proxectos, porque cando non os presentamos ou cando nos conseguimos, tamén nos dan cero. Entón, o goberno tamén é bo cando os consigues, e tampouco é tan malo cando non os consigues. Simplemente, hai moitas veces, pois hai que pequenos detalles, ou hai outro tipo de concellos que teñen unhas características para ese tipo de actuacións, pois mellor descargas de Ribadavia. E nos entendemos que traballando, estamos traballando, e seguiremos traballando hasta que nos toque. Vamos a ver, dicía Samuel, vamos a ver. Eu non dixen en ningún momento que estuvera mal cando o PP nos apoiou os orzamentos e que estuvera mal, que ustedes entenderán con eles. Eso non o dixe. Simplemente dixe que a nosa maneira de entender a gobernabilidade era ter un faro para nós, que é un orzamento que ano tras ano, penso que de maneira modélica levamos aprobado, e esta é a maneira nosa de entender, e a outra maneira de tal. Despois, con respecto ás alegacións, aos comentarios que fixo usted do tema policial, mire, vou entrar, usted sabe que o diálogo que usted foi fluido, que foi positivo, eu penso que foi enriquecedor, boa sintonía, eu penso que iso é o que ten que quedar. Usted non sei se a nivel personal por diferentes motivos, non o sei, ni me interesa, non apoiou estes orzamentos, é legítimo, como dixen antes, igual que outras veces, poden apoiar, non se puderon. A miña confianza van a seguir tendo igual, porque eu entendo que o BNG é un partido de goberno, porque así o demostrou no seu momento, e polo tanto participei naquele goberno, no cal eu penso que Ribadavia se saliu moi beneficiada, e usted sabe que este grupo lle entendeu a ustedes a nós a formar parte dela, por circunstancias non quixeron formar, eu aí non entro, polo tanto eu entendo que a conversa tanto do goberno como usted chegou hasta onde chegou, entendémonos hasta onde usted penso que tener, e baixo o punto de vista eu non teño nada máis que dicir ao respecto ese.
Eso sí, lle vou dicir unha cousa. Vamos a ver. Hai concellos de todo tipo. É dicir, eu penso que ningún concello da comarca nos ven dar leccións a nós en nada, porque nós traballamos e tal. Mais ben, hai uns concellos que me saliron na prensa que non o ten as plans provinciales porque non teñen recursos para poder financiamento. E conseguiron, cando entraron, unha situación moito mellor que conseguimos nós. Por tanto, con eso lle digo que cada un fai o que fai na súa administración e responde ante os seus cidadanos. E os seus cidadanos pensan que está facendo ben, é o seu punto de vista, maravilloso. Con respecto ao que dicía Brais, que me gustou un mundo baixo sol ou algo así, no? Vamos a ver, Brais, nós tamén por estes anos tamén collemos épocas de crisis, e de crisis a nivel nacional e a todos os niveles, e penso que levamos este barco ao puerto, sobre todo, iso non digo facendo máis cousas, simplemente salvaguardando e salvando os servicios que eu penso que xa era un gran reto, porque o Concello de Ribadavia lle pode poñer moitas pegatinas, pero é un dos concellos onde máis servicio que se presta, eu penso que sí, porque temos unhos servicios que realmente lle costan o riñón aos cidadanos moi por encima das posibilidades, e se realmente fósemos intervidos, se non cumplíramos o plan, seguramente houbera servicios os cales hoxe non se estarían prestando no Concello de Ribadavia porque non son básicos. Ustedes saben perfectamente a cales me refiro. Por lo tanto, fomos capaces de salvalos e eu penso que hoxe non corre perigo e no futuro creo que menos, porque estou convencido e así o dixen nas reunións que a situación económica do Concello seguirá millorando ano tras ano porque puxemos os pilares para que realmente o edificio fose crecendo con solidez. Por lo tanto, orgulloso destes todos os anos ao fronte da Concellería de Facenda, penso que hubo moitas connotacións positivas dela e simplemente, se ustedes me queren poñer na oposición, vamos a vernos igual como remataba a primeira intervención. Nada máis. Moi ben, gracias, Carlos. En primeiro lugar, quero acabar polo final. Empezar, mellor dito, polo final. Dixemos ao revés. Dende logo o traballo de Javier durante estes 14, casi 15 anos non é solamente bo, é do mellor que hai nesta comarca e nesta provincia. Vou dicir eu porque é un concelleiro que dedica todas as horas que ten libres a este concello e que leva quitado moitos, algún sopra, pero é a realidade, e leva quitado, non lle gusta que se xa así porque habitualmente dan eleccións na súa parroquia e demais para disgusto do Partido Popular, que será o o que teño que dicir é que o traballo que leva desenvolvido nadie vai a poner en dúbida, porque os números, como dicen, cantan. E claro que lo vamos a quitar, evidentemente, pero porque nos ponen os ciudadanos. É que teño dito constantemente, hai alguén que non o debe entender ou non o debe comprender, ou quere asaltar os cielos ou como se queira chamar de outra maneira que non ten nada que ver que a democracia. Medo a democracia, Xacobo? Ninguna. Nos tampouco. O que nos pon aquí é a democracia. O que nos pon no goberno é a democracia. O que son outras medidas, outras cuestións, outras trabas, outras trampillas, é outra cousa, que tamén é democrática, pero son diferentes cuestións. Por tanto, non fagamos trampas ao solitario. E digo isto porque eu penso mesmo do BNG, sempre o dixen, e penso mesmo de vostede. Vostede pode ser un concelleiro dos que máis futuro teñen nesta corporación, sempre cando, dende logo, teña coherencia e a defenda ante outras cuestións. Non hai ninguna chamada por parte de ninguén deste grupo para presionar a BNG. Non sei se lle contaron eso, porque vostede dixo eso, ou insinuou eso, ou que tiñamos que chamar a non sei quen. A quen lle podo asegurar que hai chamadas, ou que houve chamadas, en moitas ocasións, por parte do BNG, era cando eu era portavoz da Diputación por outros motivos. E que, dende logo, como eu son persona, nos vou a desvelar aquí. Pero, dende logo, eu podía dicir. E non é o caso, agora, vir a falar deso. Nin tampouco vostede se pode escudar en eso para decir que non aprobou o socialismo. Daí os argumentos políticos. Xa. Non, pero estou falando. Dixen que a mí ese motivo eu non lle digo
que eu teño unha relación fluida con os seus compañeros e comentamos cousas, pero en ningún momento eu lle dixen a eles que tiñan que dicirle a vostede que si isto ou outro, para nada. Se dicen isto, de novo, non é o meu problema. Porque, entre outras cousas, non é a miña forma de actuar. E sabe vostede que a relación co goberno era fluida porque vostede tivo 3 ou 4 reunións con este concelleiro. E, por lo tanto, se está con ele, hasta con o goberno. Porque ten toda a miña confianza. Non fai falta que eu levante ningún teléfono para chamar a vostede, porque vostede estaba falando con este señor. E con este señor incorporou unha serie de partidas que agora vostede dice que son boas, pero fíxese a incongruencia, pero dice que o orzamento que non aproba. Entón, quen está incumplindo aquí, porque os papeles decía vostede que aguantan todo, quen está incumplindo aquí, entre comillas, a súa palabra? Pois se nós entendemos que vostede cos compromisos que chegou, comigo non falou, non lle podo dicir que fose comigo, porque comigo non falou, e que incorporou aquí unhas partidas como o wifi normal, como outra serie de cousas, que vostedes ahora o que están dicindo co seu non é que non queren executar. E iso non é incongruente. Perdona que yo diga, porque vostede, como non lle decimos que os vota a favor si hai moitas cousas do orzamento que non lle gustan, pero por menos as súas, cando menos, terá que asperse para facilitadas. Digo, é que non é unha cuestión, tamén como decía antes vostede, é unha cuestión de sentido común. Eu entendo moitas veces as dinámicas dos partidos, entendo que a veces están por enriba das persoas, e ao mellor ese é o caso. Non o sei, nin tampouco me preocupa. En todo caso, eu lle sigo dicindo o mesmo que lle dixen en multitud de ocasións, e que lle acabo de dicir Javier. Vostedes, se non están no goberno, é porque non queren, e o saben perfectamente. O que pasa que, ao mellor, cando se alude a que a época do bipartito foi moi boa, evidentemente, eran outros tempos económicamente, eran outros tempos de goberno, pero que aquí, cando as cousas se puxeron malas, quedou só un grupo. Quedou só un grupo. Claro, e agora resulta que esa época fatal, malísima e horrible só pertenece a un grupo. A boa é cando estiven os outros. Eu te digo que eso non é xusto, porque vostedes saben tamén perfectamente que nós podíamos dicir aquí moitas cousas boas. Desa época podíamos dicir tamén moitas cousas malas. Pero non decimos unha cousa, non decimos outra. Dicimos, cando se fan, que non dicía Javier, se fan as boas con toda a boa intención, e se fan, supoño, que as malas porque que non se equivoca que non fai nada. Pero decir que o 2011 foi horrible, home, que foi horrible foi gobernar. Non, pero digo, pero estou dicindo, foi horrible porque foi unha época moi complicada. Foi unha época moi complicada, donde, agora lle direi ao Partido Popular, que son, pues que eu non lle estou a vostede recriminar nada, digo, que son os que ainda encima nos veñen dando leccións, home, de como houve que gobernar este concello, porque pouco menos que ahora todas as cousas boas foron gracias a eles, e todo malo foi gracias a eles. Ou todo malo é culpa do goberno. Home, por favor, dos plans da Xusta. Home, dos plans da Xusta. Resulta que, mire, vostedes están dicindo que isto se digo ao Partido Popular, é que hai que vostede ao longo do debate fixo 3 ou 4 cuestións, plantexou 3 ou 4 cuestións que non lle vou dicir que é mentira, porque despois dicen que o alcalde insulta tal, vou dicir que non son reales, sabe, que quedo mellor. E claro, vostede equivocarse en 300 ou 700.000 euros, home, como eu botase as contas como alcalde aquí, e vostede vai a ser alcalde deste concello, aviados vamos. Porque claro, de 300 a 700.000 son 400.000, nada máis e nada menos. Entón este grupo é o que nos vai a nós decir que non temos que facer uns orzamentos, claro, como se facían antes, como lle dixo a Javier. Claro que aquí hai un pasado para todos, Hai un pasado deste señor que aprobou, creo que 15 orzamentos, conxuntamente con todos os grupos, e hai outro pasado no que nin siquiera se aprobaban os orzamentos ou se traían a final de ano. Entón, claro, así fan os orzamentos calquera e así botan as contas calquera. Pero mire, este documento que nos pasan vostedes, o grupo do Partido Popular, non é outro. Entre outras cousas, eu non sei se fixaron as contas, porque vostedes dicen o que hai que facer. O que non dicen é como hai que facer, nin cos cartos que hai que facer, nin canto costa. Porque vostedes fixaron un estudio de costes disto. Nós sí, porque temos tamén a ben entender as aportacións que fan. E nós fixamos.
Mire, no primeiro son datos reais, non son demagoxias ni nada por estilo. No primeiro dicen vostedes que hai que poñer o 20% de un documento ou de un proxecto que nós, como decía Javier, pedimos reunións sistemáticas, tuvemos algún, non se levan a cabo. Vostede aprobou os orzamentos da Xunta, creo eu. Donde está reflexado para este Concello a obra das localidades da Grobas, a Nin e demais? Porque vostede aquí nos pide a nós que poñamos o 20% dunha obra que a Xunta non recolle. E que está o colmo da gente. Eu digo así de claro. Que estaría así en 700.000 euros, o que é o importe, e o Concello teria que hipotecar este orzamento, para que os grupos entendan, a carta do Partido Popular, os que van a ter que entenderse, 104.455 euros que teríamos que poñer para un orzamento que non existe, por poñerle algo. Pero despois, na Beirarrúas de San Cristóbal, por poñer a segunda gran partida que vostede incorpora aquí, que tamén, dígame vostede, onde está incorporada nos orzamentos da Xunta, vostede nos dice tamén que poñamos o 20%. De un 80% que se supón que teñen que financiar. Dunha partida de 1,5 millón de euros que serían 300.000 euros. Vamos en casi 405.000 euros. Que é o mesmo que vostede dice que rebaixemos de IBI. Que é o mesmo que o Partido Popular, a través dese plan de axuste que vostede presumía, é unha das medidas que nos intenta imponer o Partido Popular cando aproba os orzamentos. Isto é unha tomadura de pelo. Este documento, vostede, se pretende ser alcalde, salga á rúa e o explica aos ciudadanos. E explica, mire, eu son ou pretendo ser o alcalde de Ribadavia co apoio da Unión Europea. E vostede lle dirá como se fai isto. E lle dirá como lle pode baixar o IBI aos ciudadanos se vostede aplica isto. E máis, se vostede é capaz de traer un documento a día de hoxe, neste ano, non en 10 anos, neste orzamento, que justifique isto que se poida realizar e que vostede teña as partidas orzamentarias, este que está aquí deixa o posto a vostede se vostede é capaz de facer esas cousas de cuadrar os números cos técnicos. Mire vostede o resto que lle falo, non lle entran outras consideracións, que hai aquí outras barbaridades, porque vamos, aquí está cheo de auténticas barbaridades. Mire, o punto número 10, que despois hai unha moción sobre isto. Partida orzamentaria para levar a cabo as actuacións precisas para garantir o abastecemento de auga a localidade de Santo André de Campos Redondo coa actual caída de civil. Isto, en palabras llanas, elevar o abastecemento, evidentemente, tal como ven redactado, sí. Garantir o abastecemento de auga. Coa caída de final. No. Se acaba de leer. Bueno, En todo caso, no, eu estou dicindo que vostede come. En todo caso, botando abaixo, levar a auga garantizada, como dice vostede aquí, serían 500.000 euros. Abaixo. Claro, entón, bueno, vostede me dirá de onde os quitamos. Eu lle invito a que vostede non lo diga, porque vostede fai moitas aportacións, pero despois nos ven aquí dando clases de como se fai. Mire, non temos un proxecto para arribar. Home, non lo dice o Partido Popular de Feijóo, de Baltar, do señor Rajoy, que estes días poden presumir tamén de partido, por certo, Celso, hoxe, por o mesmo outro día te levantaches e te foches, hoxe se te indignas tanto, tamén te podes ir. O mellor é que hoxe os números non che dan para marchar. Digo eu, verdade, para montar o mesmo circo que outro día. No, estou falando eu. Eu levanto-me cando me dá a gana, non cando me manso usted. Estou falando, está falando usted cando me controla a mí. No, é así. Eu levanto-me cando quero. Ponendo un exemplo. Que lle quedes claro, é você porque insultou, porque non daba rejó, e non rejó. Chamou un mentiroso. Estou falando e xe outras cousas. Estou falando, xa falou de máis. A ti vai falar un mentitoro para ti, todo frente. Un mentitoro da calle, hombre. Vaya que rei. Levantes por aí, levántese máis. Eu non me vou, cando me dé a gana. Pues está. O teño que ficar de levantar. Cando lle chaman a atención 3 veces. Pois chame máis, está un guardia que me leva. Non é patata. Estaba lle ponendo... Pero se mencionou, por que te has mencionado e me levantei? Eu sou unha persona soberana, Celso. se non te gusta
pos de Baltar e demais que queren compartir, vostedes fagan o mesmo que fixeron no anterior pleno. O que pasa que os números ahora non lle dan, porque daquelas, con un menos, pois non había ningún problema para votar o que van a votar. En todo caso, vostedes que dicen o que acaban de decir, que non hai un proxecto, dícenlo vostedes que son os que ponen trabas ao ambulatorio constantemente, cando non é un papel é outro. O Concello fixo todo o traballo, fixo os deberes, aprobou unha modificación nas normas urbanísticas, non valía con eso, compramos os terreos, fixemos todo o que teníamos que facer e agora é cuestión de que unha finca lle falta non sei que papel. Mañá será outra e mañá será... e mañá será outra. Pero, vou a dicir, onte que vostedes anunciaron e que vostedes ten un proxecto, vostedes que anunciaron os 31, algo así, dixo Feijóo, non sei cantos centros de saúde, vostedes está ali, o sabrá, cantos anunciou para toda Galicia, por que non reivindicou o horario? Ainda que lle falte un papel, ainda que lle falte un papel, reivindique ese orzamento. Claro, vostede que ten un proxecto, reivindique. O Museo do Viño, outro que despois de 20 e pico anos, por certo, un alcalde socialista foi que puxo en valor, que eso tampouco dice, parece que vostede, a través das redes, parece que vostede despois dicía que iba a facer. As aceras de San Cristóbal, a mesma. As axudas aos viticultores que tamén trouxemos aquí iban a facer. Home, vostedes nos dicen que non teñen un proxecto, que nós non temos un proxecto. No Partido Popular, para este Concello. E despois, cando conquerimos algo, nos dicen que son axudas de concurrencia competitiva. Entón, claro que son axudas de concurrencia competitiva, evidentemente, pero tenemos que fazer proxectos para conquerilas. Se iso é algo malo, porque cando o GDR, que non é de concurrencia competitiva, que é de outra forma de actuar, deixémoslo aí, vostede crítica que este goberno non consiga esas axudas. Eu, de verdade, o do Partido Popular non o acabo de entender, pero que non se pode decir é cuestións que non obedecen a realidade. E ese é o problema que teñen vostedes para ser creíbles. Porque, volvo a decirlle, vostedes teñen que analizar este documento e decirle aos veciños que este documento é viable. Contra ese documento, nos facemos o seguinte. Nos decimos aos veciños de Ribadeo, que isto non é demagoxia, que decía que, por certo, tamén agradece o apoio dende logo de Compromiso por Galicia a uns orzamentos reais, a uns orzamentos que podemos facer non as cartas aos Reis Magos, ni non as cuestións que se poden plantexar noutro sentido que a nós todos nos gustaría, seguramente aos que estamos aquí nos gustaría ter 10 veces máis este orzamento, seguro, a Javier, a mí, a vostede, ao Partido Popular podría facer máis para telo, pero bueno, a Xacome, dende logo, seguramente se incorporara máis cousas, já soberamos recorrido, Xacome, certo? Pero, home, hai unha cousa que se dixo que si non é certa, que é, a día de hoxe, se non se aproban os documentos, o compromiso que temos cos traballadores non se pode levar a cabo. E esa é unha realidade palmaria, o que dixo o portavoz do Compromiso por Galicia. Palmaria. Non é ninguna cuestión nin demagóxica, nin de chantaxe, nin de nada. Había 5.000 euros no orzamento o ano pasado e se tuvo que facer unha modificación orzamentaria, como vostedes saben, para chegar aos acordos que acordaron con eles. E, por lo tanto, este goberno lle terá que plantexar aos traballadores cal é a realidade dese documento e deste documento que non se aproba. Porque claro que se poden facer modificacións, si se pode. Si se pode. Sobre un documento que, mellor, hai unha cuestión de confianza e habrá que ver. Por tanto, non digamos ou medias verdades ou querer disfrazar a realidade. Porque a realidade a día de hoxe é esa. A realidade a día de hoxe é que o campo de erva artificial tan demandado por todos, hai que poñer unha partida de 52.000 euros que vai nestes orzamentos e que Javier non o dice, ou non o dixo, ou se lle esqueceron, e que non se vai a poder executar e non se vai poñer para que firmar ese convenio hasta que traigamos unha modificación orzamentaria, evidentemente, fagamos o que fagamos e poñámoslo encima da mesa. Sí, pero a realidade a día de hoxe é que non se pode facer hasta que vostedes fagan os trámites oportunos de outra cuestión que xa plantexou Javier. A realidade é que as incorporacións que fixo o BNG tampouco se poden executar con estes novos orzamentos. E a realidade é que as beirarrúas que van a Francelos, entre Francelos e Ribadeo, que temos aquí traído mocións máis que
non sei cantar veces, pero ademais que non lle tocaba nin siquiera este goberno executadas, porque é a realidade, todos sabemos de quen é titularidade esa estrada, e aí vamos a facer, pero plasmamos aquí, que non se van poder executar, porque sí que van no capítulo de inversións, que non é prorrogable, porque aquí hai unha cousa que se dice, no, e cal é o problema de prorrogalos? Que non hai inversións, ou que hai que facer modificación tras modificación. Entón, non contemos medias verdades, porque despois o que minta é o caldo, claro. No, a realidade é a que é, e a realidade de como funciona orzamentariamente o Concello é esta. E iso é así, por moito que lle demos. E, por tanto, as inversións crecían. Eu non sei cantos camiños veñen aquí recollidos, Javier, para avanzar este grupo que non ten proxecto, pero nesta legislatura no rural, que me digan cantos camiños se levan arrasado, planes que facemos a través de cooperación da educación. Non o sei, a veces xa non se dá nin tanto. E logo, xa unha cuestión que esa sí que non é debate simplemente de números nin de conta nin tal. Cando, miren, eu nunca falo dos demais concellos, independientemente de quen nos goberna. Me parece de moi mal gusto, ademais, sendo concelleiros desta corporación, me parecería de moi mal gusto facelo, non? E comparar sempre, dicir que temos envidia dos concellos que hai ao redor. E non son todos os do PP, se dixo aquí, ou non son do PP ou non pertencen ao PP. Mire, eu ao longo destes últimos meses teño escoitado de todas as cores, porque esta comarca, como hai concellos que teñen que denunciar o plan provincial porque non teñen liquidez, cando cobran a millón os alcaldes o doble que cobra o alcalde de Ribario ou da Vila. Teño escoitado como hai concellos que non teñen liquidez para pagar as nóminas. Falo desta comarca, que tanto dicimos que envidiamos. En cuestión de inversións, ainda comparativamente cos do Partido Popular, non creo que ningún concello acabara máis inversións que o Concello de Ribadavia desta legislatura. Segurísimo. Por lo tanto, cando se fala desas cousas, hai que ter un pouco de prudencia. Porque eu, se me quero comparar con outros alcaldes, me teño que comparar en todo. En todo é en austeridade, en forma de falar, de facer as cousas. Eu tamén me podo comparar con Beado, tamén me podo comparar con outros concellos, claro, porque, claro, aquí cando se fala de todo. Entón, sacou, envidia nos, ninguna. E como concelleiros de Ribadavia, ninguna. E lle digo máis, como concelleiros e concelleiras de Ribadavia, temos que poñer este concello en cuestión comparativa con todos os concellos da provincia. E falo das minas, en moitas cuestións. E cando se fala de que sempre, naturalmente, desde outros eidos, hai unha gran aportación cultural por parte dos colectivos, nadie o pon en dúvida. Pero o que está claro é que o motor de todo eso é o Concello de Ribadavia, este quen este. E o Concello de Ribadavia é un exemplo cultural, como estes días se ve en moitos medios, por algo. Porque, claro, se llega gracias ás asociacións culturais, creo que tamén organiza o Concello de Ribadavia, hasta onde non sei. E que estes anos se conseguiu nesta legislatura tan nefasta, que medraran as aportacións para mí unha cantidade bastante importante, e xa anuncio tamén, que eses 60.000 euros da mí tamén están concedidos por as poucas xestións que fai este alcalde, pois, dende logo, eu creo que non é para non estar satisfeito. Por lo tanto, a mí non é que me moleste que non se aproben os orzamentos. A mí me dá bastante pena que non se poida levar un documento, volvo a decir, real, un documento que podía, creo que ser mellorable, evidentemente, porque a todo nos gustaría, pero que se acomoda a realidade. E, sobre todo, porque se podría haber feito e aforrado traballo de haberlo feito fai casi prácticamente un mes. Porque o concelleiro podría haber traído sin as incorporacións que se fixeron aquí, porque ahora, por desgracia, non se levaron a cabo, por desgracia. E digo por desgracia porque volvemos a decirle ao grupo que as incorporou que esperamos que espero que anuncie que non, a semana que ven, sin máis tardar, claro que vamos a plantear unha cuestión de confianza. Claro que vamos a plantear. Como decía Javier, o que non nos coñece a nós, me parece que está moi claro. Porque hai unha cousa, e a digo e a repito por última vez. Nós non queremos chegar a este sillón de outra forma que non sexa cando negocien os ciudadanos. Ahora, se nos queren retirar de outra maneira, tamén estamos dispostos a que o fagan. E
que veñan, se incorporen aquí e que vexan o difícil que é coller e facer cartas aos Reis Magos como fai o Partido Popular. Por lo tanto, gobernos progresistas, creo que neste Concello que a axuda do PP é a única opción que queda para que haxa un goberno progresista. Si queren ter un goberno progresista, súmense a nós e seguiremos o tempo. Moitas gracias. Vamos a proceder á votación, que é votos a favor, votos en contra, abstencións non existen, que resultado. Pasamos ao seguinte punto, que é a aprobación inicial se procede da modificación orzamentaria, que é o punto número 1. Secretario, primeiro, a Comisión de Contas na súa sesión ordinaria data 8 de xaneiro de 2014 adoptou o seguinte dictamen. Primeiro, que a prohibicionamento expediente de modificación de créditos número 1/2018 na modalidade de suplemento de crédito financiado con cargo a baixas de outras partidas do ordenamento vigente non comprometidas cusas dotacións estiman reducibles en perturbación dos respectivos servicios de acordo co seguinte resumo político. Suplemento de crédito, partida existente no ordenamento de utilización insuficiente, partida fundamentaria 454 619 000, aumento que se propón total 7.693,98, aportación municipal por sexo de acondicionamiento de camiños no Concello de Ribadavia, financiamiento, partida orzamentaria 210.00153, disminución que se propón 7.693,98. Partido Fundamental e Infraestructuras en Estado. Segundo, expor este expediente público mediante anuncio inscrito no boletín oficial da provincia polo prazo de 15 días durante os cales os interesados podrán examinar ou presentar reclamacións ante o pleno. O expediente considerarse definitivamente aprobado se no aplicado plazo non se presentar reclamacións. En caso contrario, o pleno disporá dun mes para resolver. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a favor, PSOE e Compromiso por Galicia, resérvanse para o pleno que quede en idea de revivir en común. Fica dictaminada favorablemente. Muy ben. Neste caso, non sei se queredes debate, pero Sí. Quero intervir no que debate, Vale. Pois, Manuel, queres No, intervir? xa definís estes informativos Primeiro en común. Sí, gracias. Y este punto va a ser muy breve, porque no es una intervención, porque creo que está claro. Más que nada, bueno, demostrar que esta proposta de acordo que o Goberno lle trae ao pleno. Quero recordar que como dice os cidadáns son os concelleiros, os cidadáns en Ribadavia, ningún concello do Estado español que elixe un alcalde, que elixe os cidadáns e aos concelleiros, e a este pleno. Por lo tanto, este pleno é donde se deposita a soberanía da ciudadanía de Ribadavia e da ciudadanía de todos os concellos. Remarco isto porque aquí é onde se aproban estas cuestións fundamentais para calquer municipio. E remarco isto porque, evidentemente, non son legítimos para facer calquera cousa que decida este pleno. Mesmo cambiar de alcalde. Mesmo facer unha modificación orzamentaria, como é esta proposta de acordo que se transmitir. E, por lo tanto, o pleno é legítimo porque temos o amparo e a legitimidade que nos dá a democracia e a ciudadanía. Nese sentido, este é unha nova proba do que eu mencionaba antes, do que Ribeiro Común mencionaba antes. Nos vamos a votar a favor porque entendemos que hai que facilitar a gobernabilidade e entendemos que é o normal que haxa modificacións parlamentarias ao longo do exercicio. E esta é a proba da naturalidade do sistema democrático e do funcionamento deste pleno. Quem queira falar de outras cousas, en vez de falar dos problemas reais dos ribadadienses, en vez de falar dos puntos que aquí a este pleno se traen, como hoxe, que os orzamentos, bueno, a la cada gente, evidentemente, a estrategia de despistar, bueno, a veces funciona, pero normalmente acaba ser desgastando e, ao final, acaba non valendo esa estrategia. En ese sentido, el Gobierno Común vai a aprobar e vai a votar a favor para que se aprobe esta modificación e sin máis. Pues esta vez non depende que se aprobe o legal, que tamén vamos a votar a favor, pero non busquen que todo dependa da nosa postura en muchas carreras. A idea é que vamos a votar a favor. Perfecto.
Ben, bueno, unha serie de precisións. Evidentemente queremos intervir porque nós non tiñamos coñecemento desta proposta de modificación. Eu, se non me falla a memoria, creo que non foi dictaminada a Comisión de Información. Sí, foi dictaminada, Pois sí que me falla a memoria. Non lo Ele está moi despistado. Pero en todo caso, sí que hai unha cuestión que me gustaría, eu non entendo que o proxecto contará xa co visto do patrimonio, non sei se conta co visto do patrimonio ou non, o proxecto. No, espera, vamos a ver. Este é o problema do plan Non é o proxecto, é o proxecto do plan non é o entón non fora dictaminado. podíamos haber metido. De acordo. Pero sei que si espera, sei que o teu argumento precisamente iba a ser que non fora dictaminado. E de feito estivemos falando e había orzamento para facer. Pero bueno, dito isto, tamén outro chascarrillo. Si vostede, que agora vai haber unha cuestión de confianza, ponese un pouco máis ao tanto, porque senón para ser alcalde vai a ser máis complicado, que parece que é moi complicado, non é tan fácil como está. Non se preocupe. Decía porque como estamos acostumbrados a recibir a maior parte de comunicacións por vía prensa ou por vía redes sociales do Concello, hoxe na prensa sae que se vai levar unha modificación de crédito para aprobar o tema da obra de Santo Domingo, pois interpretei Ahora che contas. Hombre, por favor, que... Pero non hoxe. Bueno, pero eso xa foi a interpretación mía, porque puña literalmente aprobase no pleno, pero estou dicindo de onde procede a miña interpretación desta cuestión. Estou sinalando, pero que non é tan complicado de comprender, entendo? Entonces, dito isto, evidentemente nós, tanto nun caso como no outro, votaremos a favor. No outro caso, e agora xa aproveitando a cuestión, fareino despois en robos e preguntas, que debemos ver ese proxecto porque se fala no proxecto de aprobación de uns, creo que xogos para nenos, poñen vostedes na página do Concello, entón nos gustaría saber, pero eso será outra cousa, si se conta con permisos de patrimonio e toda esta cuestión. Vale. Vamos a ver, isto se se chega a aprobar o orçamento se ven incluído. Entonces, a partida que falaba usted, como se, tuvimos a notificación estes días, cando se elaborou o documento, non estaba. Por eso sí que é necesario, sí ou sí, a modificación de crédito. Pero se chega a salir o documento anterior, xa estaba incluído. Entonces, como non saliu, temos que tener crédito. E o outro, hai que tener sí ou sí. Nada, agradecer aos grupos a voto a favor para o tema para a participación do plan marco. Nada, o noso grupo vai a votar a favor. Queres unha segunda información. Contestando o que decías, o proxecto ese pode devolver, porque como todos os proxectos que se teñen que enviar, se aproban nas juntas de goberno, están sempre a disposición, pode devolver. Quero dicir con isto que non tengo visto bo, porque unha vez que está aprobado, o vamos a enviar, evidentemente. Claro, nada ten que ver con os xogos, como era unha cuestión de accesibilidade, ya se decidido por aí, vai vinculado, pero a gran inversión vai nas leis de Deus. De todos os xeitos, nos dixemos, para aclarar na prensa, é que se os grupos tiñan a lei, evidentemente despois facer unha modificación orçamentaria, que sería a parte que ten que poner o Concello. Non podemos decir outra cousa, porque é a realidade. O que si xa me sorprende un pouco é que se diga aquí ou se veña dando leccións de que se facilita ao goberno facer esta modificación como digo por parte de vostedes. Isto é do plan marco, que curiosamente tamén non ten o propio de social con moitas cousas, e dixo moitas cousas, de un camiño que se dixo ainda onte ou anterdonte que non estaba executado, cando é o camiño do Forte que está plantexado dentro do ano 17 por 18, que era o plan marco, que estes son os 7.000 euros que van, que por el tanto se vai executar. Por tanto, a veces cando se dicen as cousas se dicen, pues, por decir, que se veñen aquí se vote outra cousa, entre outras cuestións, porque evidentemente hai que ter partido tamén orzamentario para facelo, non sempre se pode facer o mellor do que quixéramos. En todo caso, o importante é que se execute este camiño, é outro camiño que hai na zona entre Sanín e Agroba, e, por lo tanto, esta é a inversión que hai. A outra, pois xa veremos cando tenemos a modificación e como se plantexa, se é o caso. Vale? Por lo tanto, entendo que queda aprobado por unanimidade por todos os grupos. Ben,
Ahora pasamos á moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a recuperación do Departamento Municipal de Promoción Económica. Se os parece ben, que lean os acordos dos secretarios, se os queren ver aquí, despois pasamos ao debate. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión ordinaria da data 18 de xaneiro de 2018, adoptouse que, primeiro, instar ao Goberno Municipal a levar a cabo de xeito inmediato un plan de reactivación do Departamento de Promoción Económica que conleve cando menos a seguinte actividades. Elaborar un documento no que se defina o Departamento coas súas funcións e líneas de actuación para cada unha das áreas concretas, definindo o modelo de organización en relación ao Departamento das súas diferentes áreas e traballadores, xa que na proposta de relación de postos de traballo que trata a consultora que traballou para o Concello non aparecía a figura do responsable do departamento, nin as áreas, nin o propio departamento en sí. De xeito que quede clara a función de cada traballador, os objetivos a conquerir e un plan de actuación calendarizado para as actividades e o traballo a realizar para o que resta do mandato municipal. En base ao plan de traballo elaborado, é dicir, os objetivos e o plan de actuación calendarizado que se refire ao punto anterior, cada área do departamento debería chegar un informe semestral sobre o cumprimento do bendito plan para que sea presentado por o concelleiro responsable na correspondencia Comisión de Información. Segundo, manter un anexo de personal dos orzamentos do Concello de Ribadavia a praza ao responsable do Departamento de Promoción Económica con un definido 12 meses e con fondos propios, a igual que as outras plazas de traballador do Departamento. Sometida a votación a proposta, obtense excelente resultado, votos a favor do PP, reservándose para o pleno, PSOE, Compromiso por Galicia, BNG, Crédito Común. Fica dictaminada a favor da lei. Moi ben, gracias. Partido Popular. Ben, bueno, esta é unha moción que se presentou na pasada comisión informativa que ten unha finalidade clara, que é a reactivación e recuperación do Departamento Municipal de Promoción Económica. Nos entendemos esta é un debate bastante ligado precisamente co que acabamos de ter anteriormente sobre o orzamento, porque ao final estamos falando do que para nós debería ser unha ferramenta para a captación de fondos do Concello, non? Nos, de algún xeito, falando do que sinalábamos antes no propio debate de orzamentos, entendemos que ten que existir unha ferramenta que permita paliar, de alguna maneira, pois o que para nós é, seguiremos defendendo, falta de xestión e de capacidade para a captación de recursos a nivel político por parte do Goberno e que se debe suplir, polo tanto, ou intentar suplir na máis grande parte dos casos ou na maior forma posible por parte deste Departamento de Promoción Económica que nos entendemos que ten que ser fundamental. En tempos foi non, en tempos o Departamento de Promoción Económica pois tiña en Ribadavia existía un viveiro de empresas, en Ribadavia se captaban fondos europeos, en Ribadavia se facían iniciativas locais de emprego, en Ribadavia pois o departamento funcionaba de un xeito dinámico e tiña capacidade para atraer fondos. Eu non sei, pero habería que revisar a ver cantos anos hai que non chega unha subvención da Unión Europea a Ribadavia, habería que revisar cantos anos hai que non se leva a cabo unha iniciativa local de emprego, habería que revisar cantos anos hai que está pechado un viveiro de empresas, en definitiva, revisar por qué outras cuestións, como pode ser, por exemplo, a pérdida da certificación de excelencia da ruta do Viño do Ribeiro, o feito de que Ribadavia xa non forme parte da CELIN, por unha serie de cuestións que nos entendemos que van en parte relacionadas precisamente coa situación que vive este Concello, que é unha situación de falta de capacidade para a captación de recursos e, por lo tanto, unha situación que para nós debería ser de outro xeito porque era perfectamente mellorable. Nos entendemos que este departamento é unha boa ferramenta para conseguir minimizar os efectos da incapacidade de xestión política do Goberno e, por lo tanto, evidentemente entendemos que hai que poñer esta ferramenta en marcha, en bo uso, e para iso presentamos esta moción. Nós o que pretendemos coa moción é precisamente que se definan ben as tarefas do departamento. Evidentemente estamos falando antes da necesidade de que exista un plan, estamos falando da necesidade de que exista un plan para o Concello, un plan para o futuro do Concello. Entón, neste caso, nós o que estamos pedindo é que se defina que se quere facer no Concello de Ribadavia, se defina un plan de traballo para este Departamento de Promoción Económica con unha calendarización dese traballo e que, ademais, os responsables deste departamento teñan que presentar semestralmente daqui a final de legislatura informes sobre a consecución dos obxectivos que se plasmaron nese documento.
Evidentemente, nos entendemos que para que un departamento funcione ten que existir un documento guía que base ou que indique cal ten que ser o traballo que ten que levar a cabo ese departamento e a partir de aí pois que sexa unha ferramenta útil para dinamizar a economía do Concello. Nos entendemos que hai recursos do Concello que están infrautilizados, entendemos que a Axencia de Desenvolvemento Local está tamén infrautilizada, nós non podemos entender como en moitos casos se destina esta ferramenta fundamentalmente a unha das partes máis visibles da súa labor, a organización da Feira do Viño, cando existe precisamente no Concello unha Concellería de Cultura con dedicación exclusiva que podería asumir esta tarefa, e nos entendemos que se debería quedar liberada a Axencia de Desenvolvemento Local precisamente para outras tarefas máis importantes, como entendemos a captación de fondos de outras administracións, e por iso presentamos esta moción. Entendemos que é unha moción que de algún xeito pretende trazar as líneas, xa digo, para paliar con ferramentas administrativas o que non se pode conseguir pola vía da xestión política, e, por lo tanto, agardamos que os demais grupos tamén voten a favor desta moción e, dese xeito, intentar aquí ao que queda, ao que resta da legislatura, conseguir que, polo menos, a falta de xestión política se vea minimizada por efecto dun aumento da captación de recursos a través deste departamento. Manuel. Vale, pois, ya que entendemos que o espírito da moción podría ter sentido, nesta ocasión, por as cuestións políticas que están tratando neste grupo, En común. Sí, gracias. Ben, despois de dar esta moción, que foi entregada nas pasadas comisións, o noso grupo ten que dicir, e eu digo, que non comparto casi en absoluto nada da exposición de motivos, ou por menos da valoración que na exposición de motivos se recolle. Agora ben, si comparto os acordos que propón esta moción. Tamén comparto de que hai profesionais nesta casa, os que eu coñecí tamén nesa faceta de técnico, e que teño que decir e poño en valor a súa valía, estou falando destes departamentos, restos de departamento que no seu día existiu nesta casa, que eran dous, a técnico de recursos europeos e o actual ADL, e os dous do UFEL, que son persoal dunha gran valía profesional. O que sucede que moitas veces isto a veces non é suficiente, porque ten que haber unha planificación política, ten que haber unha coordinación política e ten que o goberno marcar as pautas de cara onde teñen que traballar estes profesionais, que insisto, e o UFEL, porque os coñecí mesmo en facetas laborais, que teñen unha gran valía. Nese sentido, eu estou vendo moitas veces que fan tamén noutras áreas unha gran labor, pero desde o noso punto de vista fan esa labor porque falta personal e eles o teñen que suplir. En ese sentido, nós non podemos decir nada malo destes dos profesionais e si, aí podemos concordar en que fai falta un plan de reactivación, fan falta líneas xerais, líneas estratégicas que só pode marcar un goberno, non un suposto coordinador de nada, sino o goberno que marca pauta en promoción económica, pero en todas as facetas municipais. Para algo nos eligen os vecinos e as vecinas. E nese sentido, concordar por esta relación, nos entendemos que a promoción económica é algo que ten que existir as 24 horas do día, é algo que ten que existir durante toda a legislatura e desde o noso punto de vista coincidimos en que cando menos botas en falta unha maior atención, porque ao fin e ao cabo a promoción económica é casi todo, desde o turismo, desde recursos, desde parque empresarial, desde o noso casco histórico, as termas, etc. E a pesar de que aisladamente temos cousas que funcionan moi ben, sen embargo, non existe esa dinamización, non existe esa coordinación xeral, que eso é o que nos entendemos falta, e a falta política, por así decirlo,
que poñan en cuestión e en conexión todos estes factores positivos e objetivos que Ribadavia ten. Nese sentido anunciamos que votaremos a favor desta moción. Obviamente a promoción económica debe ser un dos pilares fundamentais da actividade política de calquer goberno. Eu entendo de todos os xeitos que suplir a falta de actividade neste sentido con un técnico non é a solución. Creo que estamos falando de que ten que existir un proxecto para recuperar a economía fomentar os sectores productivos de Ribadavia, que é algo fundamental. De feito, é a única solución para que a poboación non decreza é fixar poboación a través do emprego e debe ser a punta de lanza de calquer goberno deste concello, porque senón o resto de medidas non terían sentido, pero que se vea un plan, como dice o portavoz do Partido Popular, non necesitaríamos un técnico, non? Quer dizer, se tuviéramos claro que facer na promoción económica, a realidade é que non necesitaríamos a área, porque había un goberno detrás que tería as cousas claras do que quería facer en promoción económica e non necesitaría unha persoa habituada en eso. De todos os xeitos, en cuanto ao viveiro de empresas, por exemplo, podo decir que a Xunta pode implementarlo a través do centro do centro no que eu son alumno, porque tengo en moitos outros centros. Vai ser unha das mocións que traemos no próximo pleno. A solicitude de que a Xunta implemente un viveiro de empresas no Iso Ribeiro para fomentar o principal sector económico desta comarca, que fundamentalmente as microempresas que se poden quedar ao redor do vino. Eu creo que é unha boa moción e que vamos a votar a favor nese sentido, porque creemos que debe ser o pilar fundamental para calquer goberno. Está ben que fixeran alguna pregunta da xestión económica. Mira, nós vámonos a estar precisamente a vostede mencionou un pouco subconsciente, porque dixo que de aquí ao que resta da legislatura que recomponamos e tal, nós vámonos a estar precisamente para que vostedes, como agora vai a plantexarse unha cuestión de confianza, teñan a ben e teñan a posibilidade de levar a cabo pois esa reestruturación e ese fondo, esa captación de fondos, todo aquilo que veñen aquí, que predican e que dicen, que teñan a oportunidade, nós non vamos a ser obstáculo para que vostedes, se chegan a ben e chegan a un entendimento, o poidan facer. Pero claro, faime gracia que o diga vostede. Eu vou explicar por qué. Vostede é deputado autonómico desde o ano 2015, non? Se non me confundo. Isto non lo invento eu, é do 30 de maio de 2016. Só digolle por que nos pida a nos explicacións de por que se piden fondos, se perden fondos europeos ou cando non chegan aquí. Galicia perde 56 millóns de fondos agrarios da Unión Europea. Digo porque vostede é parlamentario autonómico, debería se preocupar de por que vostedes como goberno perden estes cartos que despois non chegan aos concellos. Porque como vamos facer proxectos aos concellos se a Xunta de Galicia, que é aquela que ten que conseguir os cartos para a comunidade autónoma, non é capaz de facelo? Entón, que nos dicen vostedes ou que clases nos veñen a dar aquí? Isto se suple cun técnico. E isto é incapacidade política. Mire, incapacidade política son esos 56 millóns de euros. Incapacidade política son perder, que ali sí que estou eu, son 15 millóns de euros da Unión Europea por un plan que se presentou na Diputación e que se acaba de perder este ano. Porque foi a única deputación de toda Galicia, de todos os concellos de máis de 20.000 habitantes que optaron a ter fondos e que se perderon. E esa capacidade dos que nos veñen a nos aquí a decir por que se perden ou por que non se chega a facer isto. Porque falta un técnico. Pois non, mire, entérese vostede unha cousa. Esa que hoxe tuvo bastantes erros, eu creo que se vai a ser alcaldes co apoio de algún grupo que pode estar aí e que xa llo pediu, ou viceversa, pois o que teñen que facer é enterarse de como funcionan estas cousas que acontecen no concello.
Hai unha técnica neste Concello que está vinculada e que é unha boa técnica, neso sí que coincido, igual que a outra persona que hai que é un bo técnico, é claro que botou a mão para facer a Feira do Viño, precisamente para que a Feira do Viño non se faga como se facía aquí antiguamente, e sexa, digamos, non sei xa como definirla, ou outras cousas se van mellorando. É claro que hai acción política que leva unha concelleira que é a que marca a línea que ten que seguir. Pero eses dous traballadores, hai unha traballadora que está recolocada precisamente porque falan por fondos europeos que vou a decir, vostedes, os que gobernan en Galicia, non son quen de conseguir. E, por tanto, non chegan aos concellos. Non é queixa deste alcalde, é queixa de todos, incluídos os partidos populares. E despois dixo outras cuestións que tamén me chaman a atención e que tamén se ten que vostede poñer bastante olor se quere ser alcalde. Mire, por que se perdeu a certificación que vostede dice, por que se perdeu a CEBIN e todo o demais? Sabe por qué? Pois entérese vostede que temos técnicos e porque os concellos do Partido Popular desta comarca non pagaban. E temos un contencioso Carúter do Viño porque non se paga. E quen está lidiando con todo eso é este alcalde deste concello, que é o que seica temos envidia todos os concellos da comarca de número de telemide. Pois a envidia é que nós traballamos para que outros non paguen despois de haber feito todo ese traballo. E esa é a realidade. A realidade das cuestións son esas. Non o que se ven aquí e se plasma aquí nun papel e se dice. Esa é a realidade. E, por lo tanto, os baños de realidade van a estar ben cando ao mellor lle toque asumirlos. E esa é a cuestión. Por lo tanto, non é unha cuestión dun técnico, non é a cuestión empecinado nunha persona, ao mellor, deixémoslo aí, non sei por qué, obsesión, e estar sempre co mismo mantra. Por tanto, a promoción económica neste Concello que ten que ser mellor, por suposto. Vostede fala, ou alguén dixo aquí, o tema do parque empresarial, que non hai inversións. Levamos nesta legislatura máis de 300.000 invertidos no parque empresarial. Home, non creo que sea falta de xestión. De algún sitio os quitaríamos, de algún sitio os xestionaríamos. De algún sitio vostedes aproban esas modificacións. Por tanto, eso, ata onde eu sei, tamén é promoción económica. Ata onde eu sei que haxa unha nave que se está construindo no parque empresarial ou que outra, que non salimos aquí nos alardeando como se fai en outros concellos, ou outra cada día teña máis personal, este cerca dos 100 traballadores, pois ao mellor tamén é cuestión de que se fai algún traballo desde aquí, supoño eu. Por lo tanto, non é cuestión de un técnico, non é cuestión de un señor César, é cuestión de máis cousas. E é cuestión de que haxan fondos, volvo a decir que vostedes teñen que conquerir para os concellos os teñamos. Entón, cando se fai unha cuestión dese tipo, pois hai que estar un pouco máis informado, cando menos. Por lo tanto, nós nese particular non llevamos un trato. Vamos a facilitar para aprobar a multa, vámonos a ter, sin, por suposto, estar para nada de acordo na súa exposición de motivos e sin algún punto que poña aquí xenérico, pues podríamos estar de acordo. Pero eso non se arregla con técnico. De momento, nada máis, e se queren un segundo turno, pues, bueno, toca ya vostede, perdón. Sí, entendo que teño que en primeiro lugar, eu creo, ou probablemente non me expliquei ben, pero obviamente o que se pretende coa moción é non personalizar nin decir que todo depende da acción dun técnico, non? Aquí estamos falando, cando se fala no primeiro punto da moción, claramente, de elaboración dun documento, instar ao goberno a elaboración dun documento, é lógico que é unha elaboración dun documento consensuado cos grupos, elaborado polo goberno, para definir as funcións e as liñas de actuación do propio departamento, pero que ademais establecerle unhas pautas de traballo e unha calendarización e uns obxectivos a cumplir, e que ademais, posteriormente, haya que dar conta na comisión informativa. Non estamos a falar dunha cuestión técnico, me refería a unha cuestión evidentemente de dirección política. Creo que eso creo que queda bastante claro na redacción da moción. Se non se quere interpretar así, pois non hai ningún problema. As interpretacións evidentemente son todas libres, dende logo, e nós eso non lo vamos a poñer en dúbida. Respecto ao tema dos fondos europeos, pues, poderíamos falar, porque evidentemente ese argumento é un argumento falaz, porque vostedes saben
vostede sabe perfectamente, vostede está intentando trasladar aquí o feito de que as únicas liñas de financiación europea son as liñas ou fondos de desenvolvemento rural que o que vostede quere poñer de exemplo nunha partida concreta, pero non fala dos que sí se captan por parte do goberno da esa finalidade para outras moitas, pero que existen tamén programas, home, eu entendo que probablemente non nos coñecen, pero existen programas da Unión Europea para subvencionar actuacións en outros eidos. Estou falando, por exemplo, do programa Europa Creativa para dinamizar actividades culturais, estou a falar, por exemplo, de programas medioambientais, estou a falar, por exemplo, de programas de eficiencia enerxética, é dicir, repito, comprendo que non nos coñezan, pero non me veña a facer a trampa de sacar un titular de prensa e decir que isto é culpa da Xunta, porque ao final, se todo o que pasa en Ribadavia é culpa da Xunta ou da Deputación, temos que chegar a unha conclusión. Non necesitamos goberno. Para que se senta vostede aí? Se realmente, ben ou pa mal, todo o que ocurre aquí depende de outras administracións, pois parece que chegaríamos á conclusión de que o único que fai o alcalde é tentar unha silla. Nos entendemos que se poden facer outras cousas. Nos entendemos que un goberno ten capacidade para decidir e para trazar políticas e, por eso, tamén para asumir responsabilidades. Por tanto, non estemos sempre, permanentemente, nese bucle de intentar buscar culpables fora da súa función de goberno. A súa función de goberno ten unhas competencias definidas pola Lei de Bases da Réxime Local, polo Regulamento Orgánico de Funcionamento das Administracións Locais, e, por tanto, execútenas e, en base a elas, pois intenten facer o mellor para a Ribadavia. Que nós estamos aquí, intan que sea na oposición, e creo que en ese sentido están todos os grupos, para intentar conseguir o mellor para este Concello e intentar facer achegas positivas para este Concello. Para eso estamos traballando todos aquí. Pero bueno, si vostedes, en lugar de aceptar o que se dicen da oposición, en lugar de considerar os membros da oposición como interlocutores válidos e como representantes tamén dos veciños, o que prefiren facer é, dende o asiento do alcalde, intentar descalificar ou intentar botar, por así decirlo, lodo hacia os membros da oposición, dicindo cuestións, ás veces, que non veñen a caso, ás veces cuestións personais, e por outra banda, dicindo tamén, ou intentando tamén desviar a atención cada do que é unha responsabilidade e unha competencia propia da alcaldía de Ribadavia, pois bueno, se vostede quere seguir nesa liña, que levamos xa 2 anos e medio, creo que debería estar xa agotado camiñar por ese sendeiro, pero bueno, foi o que escolleu desde o primeiro día, e por eso tamén, cando falábamos, retomando un pouco o debate de antes, se falaba de momentos nos que existían pactos, momentos nos que non, pois o mellor tamén algo ten que ver coas persoas que ocupan os cargos en cada momento, que tamén pode ser unha razón para que en momentos se chegan entendementos e en outros momentos non. Ben. Eu creo que está claro. Para aclarar unha cuestión. Eu nunca falo de vostede, nunca fixe ningún término en nada personal neste plenario, nunca. Eu creo que vostede é deputado autonómico, creo, hasta onde eu sei, eu falo da súa labor política. Eu lle dixen a vostede sempre que está vinculado a súa labor política. Sí, bueno, só sei que aquí é concelleiro, pero vostede está noutro sitio que pode facer ben na Ribadavia, por tanto, eu tamén lle podo pedir, creo que estou na miña condición. Como vostede me dice a mí que quente unha silla, a un alcalde decide que quente unha silla, xa verá vostede a diferencia que hai entre quentar esta silla e quentar a do Parlamento, xa verá cal é a diferencia, entre outras cousas. Bueno, non lle vou dicir outras, porque eu dirá que son persoais, pero vou lle dicir unha cuestión. É que claro que deu de falar de dirección política, por iso lle estou dicindo que se vostede vai ser o alcalde, vostede ten que ter marcado unha senda. E esa senda ten que dicir, e ten que informarse. Vostede sabe cantos proxectos europeos leva a presentar para decir que non se leva unha dirección política. Sabe? Non, eu digo, sabe cantos se presentan? Sabe cantos se perden por falta de fondos? Que a propia Unión Europea nos envía de que se perden porque non hai recursos suficientes. Sabe que non teñemos partidas incorporadas para poñer un tanto por cento
nalgúna cuestión, pode preguntar aos técnicos, que ainda abrimos agora unha, que tamén lle pode preguntar a unha das técnicas, para incorporarse a un programa que por falta de fondos non se pode facer. Entón, se hai falta de fondos na Unión Europea porque non chega a Galicia, a culpa non será da alcaldía. E bueno, é que é moi fácil de entender. E, por lo tanto, non é o argumento falar, é a realidade. E despois, cando se dice, vostede delle a volta, porque vostede dice todo o que non se consigue. E o que se consigue, porque claro, a oficina que leva o desenvolvemento juvenil consigue microfondos europeos, que tamén os consiguen este concello. Entón tamén, de quen é mérito do alcalde? É mérito do alcalde, pregunto ya todos vostedes. Según vostede non, en ese caso é dos técnicos. En outro caso é falta de dirección. Mira, non, madre mía, é que a veces as cousas hai con argumentos contundentes. E iso é a realidade. Eu non estou en ninguna cuestión desde un principio, como dixemos que ahora ao final, nin este é o meu camiño, nin ahora ten que ver cas persoas. Home, eu lle digo o que vostedes, se eu recopilo que vostedes lle decían ao anterior alcalde que estaba antes que a mí, era bastante peor do que me dicen a mí. Entón non sei que llevara a vostede. Por certo, agora o teniente alcalde tamén estaba aí, portavoz do goberno, non que non tuvera nada que ver tamén, non cambiou. Por tanto, ese argumento non lle vale, válelle para a rúa, para mí non lle vale. Por tanto, os argumentos hai que sostelos en algo, non en argumentos precisamente que nada teñen que ver con eso. De todas formas, xa lle digo, nós o que vamos a facer é facilitarlle a vostede que poida lanzar esa línea política e, desde logo, se ten a ben, pois chegar a plasmar eses orzamentos que trouxo anteriormente, máis estas incorporacións que tamén iban aquí, tamén, para que vexa que eu lle digo a verdade, vostede tamén plasmaba eso aquí, se son capaces de levar adiante e de levar estes orzamentos e facer que ese grupo, algún dos grupos os apoie, estes, e se algún dos técnicos tamén os poden parar, pois nós encantados que os leva a cabo. Vale, entón vamos a proceder a votación porque non cabe nada. Todos a aprobar a moción, votos en contra, non existen, abstencións. Moi ben, agora pasamos a la... Estamos na moción robos e preguntas, que hai unha moción presentada que bueno, antes de nada tenemos que aprobar a urgencia. Defenderemos, diremos primeiro, antes de ver os acordos, que neste caso que defende a urgencia o grupo que a propone, que neste caso é Rubén. Gracias. Ben, moi brevemente, a moción titúlase para que o Concello de Gavia mellore a rede vecinal de auga na parroquia de Santo Andrés de Campo Redondo e a súa ausencia justifícase fundamentalmente porque fai un día ou dous, fai pouco, fai un día, o mércoles, a mañán, que ten coñecemento o noso grupo de que desde os xoves hai falta de agua na parroquia de Santo Andrés. Nese sentido, na víspera deste pleno, este grupo entende que este é o mellor sitio, o mellor foro para traer esta necesidade, unha necesidade básica, así o recolle a normativa da Administración Local Española e, polo tanto, nos entendemos que este é o sitio. Máis alá de que se pueda tamén presentar como robo, temos que tirar moita máis forza presentará como moción que todos os grupos puedan opinar. Por eso pedimos que se vote a favor esa urgencia. Alguna intervención con respecto a urgencia? Nós como grupo vamos votar a favor da urgencia, pero desde logo a urgencia como tal non é hoxe. Nos enteremos aquí de que hai uns vecinos que fai uns días non teñen agua. A urgencia real neste aspecto, bueno, dixo dos días que non sei. Non, dixo dos xoves pasan. Dos xoves pasan. En todo caso, iba a dicir ao contrario, que a urgencia real desto foi San Grau, por exemplo, que é onde xa tamén, e agora debatiremos, que non ten ningún problema, é onde a nova comisión veciñal que existe de auga se prestou a axuda, creo que vostede o sabe, seguramente, e, por tanto, non digo que estaba dicindo... o autor da moción son... Non, pero estaba dicindo porque estaba mirando para mí, non por outra cousa. Como vostede non mira, non lle pregunto. Non, estou tomando nota. Vale, entón,
non temos problema en debatila, pero xa lle digo que urxente e non me fai moito tempo arranxar ese problema. Outras cousas, entrar noutros debates que entraremos cando sexa por prudencia non debemos entrar. Pois empezamos, se vos parece, por a moción. Si queredes que lea primeiro os acordos... bueno, perdón, hai que votar a ausencia. Bueno, xa dixen que non hai ningún grupo que este en contra. Entendo que todos o vamos a votar, vale? Entón queda aprobado por unanimidade. E agora, pois, o señor secretario que... bueno, claro, bueno, tens que... está presente, dictamina, está sin dictaminar e, por lo tanto, é mellor todo que se tenga. Por suposto, agradecer a todos os grupos unha urgencia e que se poda tratar, como sabes, en institución no fora aceptado que eu creo, entendo esta moción que para o grupo para menos é de calado importante. Ben, como xa dixen, a moción trátase alrededor do problema que existe en Santo Andrés. Nos, a información que nos chega para un día ou dous, e entendemos que isto é o que motiva esa ausencia. Eu descoñezo canto tempo o señor alcalde coñecía esta problemática, por lo menos eu este grupo non tiña conhecimento que xa no grau cuestión que si cabe ainda agrava máis a situación e a problemática, se xa se tiña conhecimentos. É certo, despois de falar con varias veciñas e veciños desta parroquia que o Concello se estaba avisado e xa teña colaborado coa propia comunidade de agua veciñal. Nesta exposición de motivos e na propia proposta de acordos nos mencionamos, deixamos claro que esta é unha rede veciñal, non unha rede municipal, senón evidentemente estaremos a falar xa de outro tipo de responsabilidades e sobre todo, cando xa no noso punto de exposición anterior dixemos que a cual, desde o noso punto de vista, injustamente concesionaria, sabendo que esta é unha rede vecinal, nós tamén entendemos que a normativa local é clara e impositiva para os concellos e lles impón a obrigatoriedade de presentar e de reforzar, garantizar e evitar que as vecinos no Concello de Ribadavia que non teñan agua nas súas casas. Para nós isto é moi grave e cada hora e cada día que pasa nos parece unha gravedade extra. Nese sentido, nós, a igual que fixemos en setembro de 2015, co problema que padeceu durante moito máis tempo os núcleos de Chabolas, Anil, Agroba e o Seixo, nos entendemos que isto tamén, da mesma maneira que aquello tamén era vecinal, nos entendemos e que o Concello intervén naquele momento, non intervén como se aprobou na moción, non intervén da maneira que nos entendemos é o que resolve de vez o problema que existe neses núcleos, pero cando menos hubo un diálogo, hubo un tarde, certo, pero hubo un diálogo e hubo unha intervención municipal e nese sentido pedimos o mesmo trato que entendemos que si se va entendemos que é unha obligación do Concello que pedimos un contrato para Santo André de Campo Redondo. Nos, ademais, nese sentido, presento a proposta de acordos, entendemos, ponemos 4 puntos, o principal sería o primeiro, que é o máis urxente, que o Concello de Ribadavia realice mellores urxentes na rede vecinal de auga de Santo André de Campo Redondo e que adopte medidas co objetivo de que se reduzcan inmediatamente de maneira urxente os prexuicios ocasionados á veciñanza afectada, fundamentalmente a aquela veciñanza que non dispone unha alternativa, como pode ser un pozo privado. Pozo privado, claro, moitos botan mal, pero nos evidentemente non é o desexable por moitas cuestións que ahora non toca. No punto 2 proponemos que o Concello tamén deba acordar e consensuar coa veciñanza de Santo André de Campo Redondo unha solución posterior máis estable e permanente, iguales se adopten as medidas urxentes que e dicir, aquí trataríase de falar de todo, con un folio blanco, de todas as posibilidades que o Concello pode ofrecer a esa veciñanza. Sabemos que non hai consenso, que vai a ser moi difícil chegar a un consenso, por exemplo, para que se sume a rede municipal, eso sabémoslo, pero tamén entendemos que se hai unha maioría, se hai
sistema. Isto ademais sucede en outras moitas parroquias de Ribadavia, cando que só se acordan do Concello que a funciona mal, evidentemente. Agora ben, si neste momento e nas situacións negativas e moi graves como son estas, sempre, desde o noso punto de vista, poden subir cousas positivas e esta veciñanza se sume á rede municipal. Agora ben, se eles non queren, evidentemente, estou de acordo que o noso grupo vai apoiar o grupo de goberno en non forzar e que non se sume. Pero sempre que se garanta un suministro fiable e correcto a toda a veciñanza sen exclusións. Tamén no punto 3 propoñemos establecer un protocolo permanente no Concello de Ribadavia que recolle a adopción de medidas urgentes, temporais e subsidiarias en común acordo coa veciñanza dos mesmos, sempre que se produzca este tipo de avería nas redes vecinas que non pertencen á rede municipal. O Concello debe ser o principal garante do suministro de agua, sexa este municipal ou vecinal, non permitimos situacións de movilidade nestas parroquias. Nos entendemos que, dada as situacións que cada vez se están repetindo máis, os factores son múltiples, é certo, pero desde logo un empeoramento nestas redes vecinais evidentemente vai relacionado e moi relacionado coa baixada na poboación, coa poboación activa que tamén baixa e outras cuestións que agora non tocan, pero que existen e tamén teñen moito que ver. Nos entendemos que xa que se va a sentir este problema no de Ribadavia, o Concello ten que ter un protocolo urxente e inmediato que salte a mínimo aviso de que existe este problema para actuar e que desde logo non se estea máis de 48 horas ninguna casa do Concello de Ribadavia sin agua nas súas casas, porque desde o noso punto de vista é un feito gravísimo. E só falta que a veces nos falte, e na vila de Ribadavia a veces hai moito malestar cando se corta só apenas unhas horas, imaginémonos o que é que estén desde os xoves sen agua. Entendemos que isto non se pode volver a repetir, que ese protocolo tense que dar. E o punto último e 4 é que dotar a todos os núcleos de poboación do Concello de Ribadavia que se soliciten a maioría dos seus vecinos do servicio de rede municipal de suministro de agua, así como de rede pública de suministros. O Concello de Ribadavia debe adoptar medidas encaminadas para un modelo municipal público de calidade aí onde se xa requerido por os vecinos e vecinas. Isto que decíamos antes, que nos entendíamos que cando menos se debe caminar a ese modelo sempre que se queira e evidentemente sempre que se haxa recursos para levar a cabo, pero tamén ten que haber vontade para que esos recursos existan. Sen máis, creo que foi suficientemente pedido apoio para mí. Vale, bueno, nos en principio, pues, parecen unos nuevos de información, pero entendemos que es fundamental que estes núcleos de población todavía teñen unhas vecinales, o primeiro paso que tienen que dar é mentalizarse a esa red municipal. Pero bueno, o espírito da moción parece nos boa e vamos a votar. Presidente, se miraba para a señora alcalde e a sentir con a cabeza que porque precisamente este tema trouxémolo, se mal non recordo, no verán a pleno, porque este grupo reuniuse con parte da nova comisión de augas e o problema é un problema complexo que sí que se a alturas en demandada actuación por parte do Concello, pero claro, a realidade é que as poboacións do rural avellendanse e para este tipo de traballos comunitarios que se viñan a facer a remata das traídas de agua, pois xa non queda xente que o faga, ou, bueno, a que o fixo tradicionalmente estaba un pouco esgotada, non todo chega un punto de caso. A realidade é un pouco máis complexa, eu entendo que se irá solucionando, pero ten uns prazos legais que ata onde sei creo que tiñan que registrar primeiro a auga que non estaba legalizada e iso, bueno, pues ten uns períodos administrativos que cando non fixen seguimento tampouco desta situación, porque non entendía que tamén as persoas que se estaban encargando pues, tiñan coñecemento do tema. De todos xeitos, eu creo que sí que unha pequena actuación o Concello pode facer, pero no sentido de que mentras non se comprometan os
veciños a ter unha captación municipal ou ben a por contadores, eu creo que o Concello tampouco pode ir moito máis alá porque sería, neste caso, unha discriminación positiva cara a unha parroquia concreta, non? De todos os xeitos, eu volvo a decir que hai pequenas actuacións que o Concello pode facer, vamos, como é, creo que tiñan problemas, mal non recordo, coa bomba de enchido do tanque, coa limpeza dos propios tanques, e creo que se iba a decir agora, caso que se fixo no seu momento, o verao que tivemos, que acabou en decembro, supoño que xeraría un pouco a situación, pero con todo isto quero decir que a proposta de actuación do Concello parecenos a caída e ainda que podemos ter así un pequeno debate co resto dos puntos, vamos votar a favor porque creemos que é unha cuestión necesaria. Ben, sí, nos evidentemente vamos a votar a favor tamén. Esta era unha cuestión que si xa daquela nos no pleno do 29 de xuño de 2017 en forma de rogo xa formulamos de aviso, ademais que estuveramos falando tamén cos veciños e nos explicaban que o problema fundamentalmente tiña dúas partes. Unha parte que era a suciedade, a falta de limpieza para que correse ben a auga das canalizacións, porque hai dos pozos, hai un pozo na parte alta, outro pozo abaixo, entón a dificultade de que correse a auga para encher o e posteriormente no pozo abaixo non había corriente eléctrica para o bombeo que teñen para enviar as casas, non? Esta era a cuestión, eran as dúas partes fundamentales, limpeza e a corriente eléctrica, que foi o que se demandou daquel momento. Nos fixemos, revisei agora a acta en forma de rogo no 29 de xuño de 2017. Evidentemente, nos, cando presentamos ese documento que foi tildado de carta aos Reis Magos para os orzamentos, pois propuñamos, entre outras cousas, tamén unha actuación de xeito inmediato, porque coñecíamos o problema, para resolver o tema da actual traída veciñal de Santo André, que pon aquí, non pedíamos evidentemente un proxecto de levar un abastecemento e saneamento novo a Santo André, porque sabemos evidentemente que é moi costoso, pero sí que deixábamos a porta aberta, eu creo que unha cuestión interesante e que xa saiu tamén no debate, que se debe facer en todas as parroquias que contan con unha traída veciñal, de reunirse con eles, falar con eles, explicarlle, porque eu creo que ao final hai que intentar tamén trasladarlle a xente que é o que nos pensamos que entendemos que pode ser o mellor. Evidentemente, moitas persoas poden decir que non queren participar da traída municipal polo costo e polo pago da tasa da traída municipal, pero nós tamén temos que saberlles transmitir que participando na traída municipal probablemente garantido o abastecemento, que de outra forma, pois se producen variables como é ou simplemente o que falaba Xacobe antes, o feito de que as persoas que se encargaban do mantemento dunha instalación pois decidan non facelo, evidentemente pode haber un problema, non? Entón, por eso tamén, nesa proposta, sinalábamos que se debería abrir unha vía de comunicación con todas as parroquias para trasladarlle a posibilidade de que se planteasen acollerse a traída municipal de augas e a partir de aí, aquelas que decidisen acollerse a traída municipal de augas, nós sí que pedíamos nesa carta aos Reis Magos unha partida orzamental concreta que se solicitaba nese punto para redacción de proxectos de aquelas parroquias que decidisen acollerse a traída municipal para redactar os proxectos para o enganche coa traída municipal. Eso era o que puñamos na carta aos Reis Magos. Pero bueno, xa digo, a cuestión, evidentemente, vamos a votar a favor porque somos conscientes do problema, somos conscientes da necesidade de unha actuación rápida e concreta para solventar esta situación en Santo André, pero evidentemente tamén seguiremos defendendo que o goberno ten que liderar un proceso, a nos entender, de comunicación con diferentes parroquias para plantear a posibilidade de estender a rede municipal de abastecemento e saneamento a todos os puntos do Concello de Ribadavia. Teña notado aquí liderar unha cuestión cos veciños. Eu teño que agradecer moito a nova Comisión de Augas común que hai en Santander nestes momentos, a colaboración que ten co Concello. E máis, eu creo que esa colaboración é tan
lealtad mutua que neste momento sigue existindo unha directiva porque o Concello se moveu con eles. Digo isto porque descoñecer a veces as cuestións que é lógico que se fan aquí, nos leva a pensar que non se fan nada. No verán, esta xente tuvo problemas, como ben decía Xacobe, moi graves, incluso que houve unha división en bloque de toda a comunidade de regantes. E, por tanto, como non hai quen se faga cara, o Concello non ten un protocolo para levar a auga en 48 horas. É imposible ter. Cando a rede municipal non chega ao propio sitio. Por lo tanto, é moi complicado atender esas demandas. O que si ten é mecanismos, como si se fixo, para intentar, como así se fixo, volvo a repetir, para intentar que ese problema se paliara. Ese problema se paliou. E é moi fácil falar con estas persoas e dicirles se están descontentos ca actuación do Concello e cas actuacións que está levando a cabo o Concello. Non digo, evidentemente, a persona que lle pode faltar algo en un momento determinado por outras cuestións, que, dende logo, ao mellor, non só son un tema estructural, sino un tema puntual, que é moi molesto, evidentemente, para a persona que o sufre. Pero o tema en conxunto é máis complexo do que nós pensamos, porque, como decía Xacobe, non hai un reglamento para cobrar, hai que elaborar, non hai nin siquiera, non están dadas de altas as captacións, e as poucas que tiñan dadas de alta, o Concello está facendo todas as gestións oportunas para incluso desde o punto de vista eléctrico leválas a cabo, porque ao non haber quen fora o titular desas líneas, pois teno que facer o propio Concello, e moitas cousas por que facilitar a que desexado que hai lugar a auga cousa. Nestes días pasados, fai cuestión de 4 ou 5 días, a semana pasada, unha das persoas, a presidenta, se puxo para pedirnos axuda porque eles teñen localizado onde está un problema que poden paliar os posibles problemas da auga, da falta de auga. E nós, eles chegaron a un acordo, parece ser entre eles, porque nós tampouco podemos meternos as súas cuestións a veces particulares, un acordo para que intentaran abrir as ansias e que o Concello se compromete, evidentemente, a axudar desde o punto de vista das infraestructuras, con tuberías e tal. Ese é o tema. E, por tanto, neso estamos todos os días en permanente contacto, e seguramente se non estuviéramos, eu volvo a decir, o problema sería moito máis grave para o Concello, porque, evidentemente, se non houbera nadie que se fixera cargo, o Concello propiamente teria que facerse cargo da rede vecinal, e xa veríamos como facíamos entrar en razón aqueles que despois decimos que ao mellor hai que manter un diálogo. O diálogo xa se mantuvo. Xa se lle ofreceu a xente da parroquia de Santo Andrés hai moitos anos, eu participei neso, igual que a Laura no seu momento, pois participar na cuestión da rede municipal e adherirse a ela. Así que era moi complicado, porque non toda a xente está de acordo, porque apuntaba moi ben Xacobe. Mentre non hai problemas e non se paga algo, pois evidentemente ninguén o quere acabar facendo. E despois o problema ven cando falta ese suministro. Bueno, eu creo que é unha situación bastante complexa que sí que compartimos o espírito da moción, pero que logo as solucións levan aparelladas moitas outras cousas. E digo isto porque, xa digo, está volcado todo o que pode con eles, podedes falar con eles e non hai ningún problema. E, por lo tanto, nós tampouco, como na anteriores mocións que se trouxeron, non vamos a ser un obstáculo para que vostedes tamén poñen en marcha estos e son quenes que chegaron a acordo. Eso sí, hai unha cousa desta moción que a mí me chama a atención do Partido Popular. Eu, que sería o único, porque eu tendería a absterme, eu digo o meu grupo, que é, no último punto falan dun modelo municipal público. E vostedes, non sei se van a ser quen de chegar a un acordo de que se son un modelo municipal, porque vostedes prenden outro. Nós, cando menos, temos dúbidas, temos dúbidas de como poida ser. Nós temos dúbidas de como se pode chegar con iba a decir, un modelo municipal público as cantidades insentes de cartos que había que levar para levarlo a esas parroquias. Desde logo o Concello non o pode ir e sin orzamentos moitísimo menos. Pero, bueno, isto xa era unha cuestión anecdótica que penso eu e que me chama a atención a veces de cando se ven por un miúdo as cuestións que a veces unha sola palabra cambia moito as cuestións.
De todas formas, a nosa intención é aprobalo e non se queren que non facelo, porque xa digo, o Lugo está traballando nesa situación bastante complexa, bastante complexa. Non sei se queredes un... Eu sí. Vale. Bueno, como dixemos ao principio, o Grupo Común é o autor desta moción e como dixemos ao principio, agradezco as ideas bibliográficas alrededor deste programa, problema que eu creo que todos conocemos, un problema que aquí se di que é bello e, sin embargo, se agudiza os xoves pasado e, desde logo, o que podo coller con bo recibo certas intervencións, mesmo manifestacións positivas cara ao espírito da moción, pero que non pode ser de recibo e que unha se lle quite ferro ao asunto de estar desde os xoves pasados sin agua nunha casa. Eu creo que eso non é de recibo, e menos que se lle quite ferro ao asunto por parte do Estado. Eu creo que é un feito gravísimo, gravísimo. Entón, desde o noso punto de vista, e eu volvo a decir, aquí pode ser falar de problemas graves, estruturais e que teñen unha solución a longo prazo, pero non despistemos o obxecto desta moción. Non me expliquei. Non estaba falando contigo. Vale. Bueno, vou a ser breve e pido vou a ser breve para que tamén pedir que non se interrumpa, por favor. O que eu quero decir é que o espírito desta moción o di moi claramente no punto 1 e o dixe na exposición de motivos. É o punto fundamental. Ello tiene que garantir que a agua chega a todas as casas de Redade, por un plan ou por outro, dunha maneira ou de outra, sin chascarrillos nin quitándole ferro ao asunto. Porque estar nunha casa e ser veciño no século XXI e que non teñas durante días e hoxe fai unha semana agua na casa é moi duro. E cando menos eu teño que tomar a serio. Dito isto, eu, e aquí parece que concordo con outras cousas que se di desde o goberno, evidentemente. Este é un problema que vai a levar tempo a resolver. Pero tamén temos, neste Concello, ten mecanismos máis que suficientes para resolver urgentemente, ainda a modo de parche, esta situación de que as casas que non teñen agua na súa casa. Eu creo que iso é o que está pedindo esta moción. Evidentemente, despois se aproveita unha moción para falar de outras moitas cousas, incluso de falar de problemas graves, é certo. Pero non distraamos a atención falando só dos problemas graves, porque o Grupo Común aquí non está falando só de que haxa que resolver o problema da agua en Santo André por traer aquí unha moción. Pero hai que ter vontade de arreglarlo. E iso é o que falan os outros puntos. Insisto, hai un problema grave que non pode esperar ningún día máis veciños e veciñas que nin tan sequera nin teñen por que ter pozo nas súas casas e, por lo tanto, levan agua. Outra cousa é que haxa diálogo con esta nova directiva das aguas vecinais. Ben, xa o veremos. Desde logo, se así existe, eso é para darle os parabéns e este grupo nos dá. Porque é a súa obriga, además. É a súa obriga. Para eso somos representantes vecinais. Eu creo que, bueno, eu isto simplemente invitar e exixir que desde o Concello se poñan os recursos para que esta situación se acabe. Despois, imos vendo como se vai a resolver. Imos vendo como se vai a gestionar. Desde logo, van a ter o apoio deste grupo. Sin máis, moitas gracias. No, eu son autor da moción e entendo que acabo eu e, por suposto, o alcalde que empieza sempre, pero digo dos grupos municipais. Non ten sentido que fale agora os grupos e vou entender así o regulamento. Creo que hai que saber o regulamento tamén. Era o segundo turno, como usted está meio en terceiro, que quere se quere. Non, debe leerse mellor o regulamento porque non existe eso. Non, existe. De todas formas, en todo caso, por decir, alguén quere intervir, constará antes de deixar falar, porque aquí, pouco menos que se nos impide que falemos xa. Non, dice que usaba o estaba falando, iso que é o regulamento. O alcalde debería saber. Eu non interrumpí, non sabes. Eu non interrumpí, por lo tanto, lle pido que eu simplemente lle digo que as interpretacións as fai vostede. Eu non dixen aquí
podemos ganar un voto ou dous vindo con unha moción ou podemos abordar un problema grave, como é que pon o espírito de moción do que é do que falei. Moción para a posta en marcha da rede municipal de suministro de auga de saneamento e redes de sumidoiros en todos os núcleos de población do término municipal de Redal que non dispoñan do mesmo. Este é o título. No. Como que? No, perdona, eso é na exposición Sí, na exposición de motivos. En setembro de 2015. Está a exposición de motivos recordando unha Pero moción me que se presentó en deixa- setembro de 2015. Creo que xa foi en negrita para que se vexa. hasta vai interpretar o que eu acabo de dicir. No, non está interpretando, que se está equivocando e está dicindo unha cosa que non é. Por favor. Eso é así. Por favor. Entón, eu cando falo dunha exposición de motivos que hai que esclarecer unha cuestión, eu falo dun tema conxunto. Precisamente lle iba a decir que foi no 2015 e que por eso se abordaron esos problemas, que se abordaron no verano. Se vostede me ven falando dunha persona en concreto para dicirme a min que eu falo chascarrillos e que a mí non me preocupa unha persona, vostede simplemente aproveita isto para facer outras cousas que eu non vou a valorar e que sempre as suele facer. Entende? Eu falei dun problema estructural porque existe. Porque a min claro que me preocupa esa persona, que é o que dixo. Pero me preocupa esa e os outros centos que o mellor quedaron no verão ou que quedaban. É que le tuvemos que solucionar tamén. Agora, que vostede veña aquí dicindo que o alcalde fai chascarrillos ou que lle quita ferro ao asunto, bueno, dice vostede, e son as súas interpretacións como suele facer. Pero, de verdad, que eu vou decir que non se chega así ao sitio, se chega de outra maneira, saberá. Vamos votar a moción que é o que temos que facer. Votos a prova, votos en contra non existen, que é aprobado por... Bueno, falta nada. Digo porque... Claro, porque falta marchar a favor. Ya ahora pasamos, creo que non hai outras mocións, entendo? Urgencia, ni nada, creo que non hai preguntas por escrito, non? A mellor, non sei se os números de unha mañana non tal. E agora pasamos a rogos e preguntas que se formulen regulamentariamente. Manuel? Bueno, xa para non extender moito, só recordarle ao Ministerio de Obras e Servicios que se me poña que as fontes en calidad de trabalhos, non pode ser o goberno. Nada máis. Moi ben. Unha xa se puso, xa lle contestou, e con a retirada do meu canal tamén. Cada día aparece máis. Pero bueno, eso tamén a veces é bo, que aparecen máis cada máis. Eso é de que despois se teñen que interpretar ben que en vez de 100.000 euros son 50.000, pero bueno, cousas que se estudian tamén está ben que queren para que algún teña memoria no que pasa. Alguna cuestión máis? Manuel? No. Primeiro común? Sí, gracias. O noso grupo, un pleno máis, vai a manifestar os rogos, os vai a presentar por escrito, como xa sucedeu no anterior, porque entendemos ademais que isto únicamente dá pé para que o alcalde faga o seu monólogo e, por lo tanto, nos o presentaremos por escrito despois do pleno. Sen máis nada máis. Moi ben. Perfecto, eu non fago monólogos e máis. Xa fai tempo que vostede lle contesta por escrito, non aquí nos rogos, por tanto, monólogos non sei como digo, porque eu non lle solo contestaba a vostede, xa sabe, que lle contestaba por escrito. Bueno, solicitar que se vea mañana representativa do Concello na comunidade turística, que quedáramos pendentes aí, ao final como lo postergando, e preguntar se avanzou no regulamento que se nos falaba nas comisións acerca da xestión dos locais dos locais sociais, dos municipais. Collimos varios regulamentos base de varios sitios diferentes e fixemos un borrador común e agora falta, sabemos por motivos de comunicación, falta reunirnos co resto para solo ver cuestións de horarios, a que sí a que non, e xa estaría o borrador feito. Sí, para a semana. Sobre eso tamén chegou a adiantar unha cousa, unha cuestión. Pois, como sempre, non é culpa do Concello, non máis, ou é culpa do Concello. O regulamento podemos facer, o que pasa é que agora temos un problema, que é que
todo aquilo que se falou, todo aquilo que fixo o Concello, todo o que facilitou o Concello, todos os mecanismos que fixo o Concello para que nos deixaran a casa que é nosa, o Consello Regulador, porque se non veio ao centro comarcal, pois eso quedou en nada, en menos de momento, porque o Consello Regulador parece ser que non pode asumir ningún tipo de coste que mantexa a propia Xunta de Galicia. Por lo tanto, como sempre, pois evidentemente tampouco será cuestión de que non debe alcalde que proteste por eso. Claro, eu este momento non protestei, xa non sei que máis teño que dicir por esa cosa. Xa yo explico eu, xa así, como se reduce a partida de outras cousas e demais. Pero bueno, tamén igual os gestionando por aquí. Partido Popular. Ben, eu tiña un robo e dúas preguntas breves. O robo, en primeiro lugar, unha apreciación. Eu quero darlle os parabéns ao alcalde polo feito de asistir a Fitur. Nos entendemos que é positiva a presencia dun alcalde en foros destas características e porque ademais entendemos que o turismo tamén é unha, ou debe ser unha das ferramentas coas que o Concello intente de algún xeito dinamizar a súa económica. Dito isto, agora ven o robo, rogarle ao señor alcalde que dentro da comunidade turística dos concellos de Borás, Ribadavia, Carballiño Leiro se entregaron hai un ano aproximadamente, un pouco máis, uns códigos QR que siguen sin estar colocados. Nos preocupa despois de un ano e pico, eu estaba nun pleno no que os levou vostede, os códigos, estaba xa acordo tamén de un ano e pico, entón, pois, eso, que a ver si un ano e pico despois se poñen en marcha, porque entendemos que o turismo é algo importante e é unha ferramenta útil para sinalizar os monumentos e aos comercios que están adheridos a esta rede. Eso é o robo, e despois dúas preguntas. Falábase antes, sacou vostede o tema precisamente do Centro de Saúde de Ribadavia, cando falou, non sei se levaba un pouco pola paixón naquele momento, cando se puxe a falar desta cuestión, dicendo que faltaba un papel, que o problema era que faltaba un papel. Entón, a nosa pregunta é que papel falta? Que papel que falta? Que non lo diga vostede. E despois, facemos outra apreciación respecto a isto, que é que, se o mellor ten algo que ver co feito de que na escritura de compra das parcelas a notaria sinale que é suficientemente acreditada a propiedade das mesmas. Nos queremos saber se vostede é consciente deso, de que existe unha sombra de dúbida sobre a propiedade das parcelas que foron adquiridas polo Concello señalada pola propia notaría da escritura de compra e se ese pode ser o problema. Esa é a pregunta. Sí, son as dúas preguntas. Cando eu falaba de se había un problema dun papel, evidentemente é unha cuestión que entra dentro da dinámica da dialéctica política, porque, evidentemente, como sabe vostede, se alguén ten a intención de facer un centro de saúde, non vai a faltar sobre ese papel. Van a faltar ese, van a faltar informes sectoriais que nos van a pedir constantemente, pero ustedes está aquí o sabrá, e van a faltar un, outro, incluso cando se estén executando as obras. Como pasan todas as obras. O que ocurre é que se por culpa de unha cuestión administrativa pura e dura que se pode solventar e que se solventou no seu momento e que nos volveron a pedir outra cousa, que nos volveron a pedir outra, e que mañá estou seguro que nos volverán a pedir outra, porque unhas cousas sí que poden ser administrativamente e outras non, e iso non pode ser impedimento para un orzamento cando a vontade do Concello é ter ese centro de saúde. Non é unha cuestión solamente desa parcela. A titularidade, claro que non quedaba acreditada, pero por unha razón, porque como todas as parcelas moitas veces pertenecen a moitísimos propietarios. E a veces hai algún propietario que chegas a acordos con eles, ou sabemos ben, nestas cuestións, e ao mellor, pois despois pode aparecer algún reclamo. Non é o caso, non estou dicindo que sexa o caso. Digo que son cautelas que ponen. A titularidade de unha das fincas, de todas as que se marcaron, como de dialogar cos propios veciños, con moito esforzo, porque non todos querían vender, hai unha parcela que se interpreta que podría estar segregado, podría ser diferente, ou que podría ter varios titulares, e unha parte podría ser pública e outra non. Esa é a diferencia que entendía que podía ser así.
Dende que está no registro da propiedade e demais, pois é máis complicado, parece ser, do que parece, pois acreditar ao mellor a procedencia de algún dos titulares, E digo isto porque eso non sale nos papeles, eso despois hai que facelo, hai que falar con eles, que hai que reunirlos e hai que chegar a acordos. E claro, eso se fai a veces o Concello. Lle podo asegurar, porque eso sí que o vivín eu, que en alguna desas parcelas que vostede pregunta, eu me tuve que desplazar bastante longe de Rivadavia porque algún dos titulares de algún dos donos estaba aquí e tiña unha idade considerable, eu vou ir falar, convencelos e todo o demais. E eses son os problemas que poden existir, que son, volvo a decir, unha cuestión moi pequena para un proxecto moi grande. Por tanto, eso se pode resolver sin ningún tipo de problema. Vostedes axuden a tener os orzamentos que lle aseguro que ese problema se solvera. Pero vai me contestar a segunda. Sí, a segunda pregunta é esa. Si ten que ver con eso. No, si é consciente de que a compra, a escritura, sí, compra, que son fai o Concello conscientes. non de unha parcela, nin de dúas, hai ao menos advertencia na titularidade. Claro, volvo a decir. Si é consciente de que se comproba algo que non se... A notaria dice que advirte que non está seguro de que non. Evidentemente, como si vostede, bueno, como si vostede algunha vez nesas cautelas que pon a notaria cando se compra, por exemplo, algún inmueble que Concello, pois evidentemente a veces, como hai demasiados titulares, a veces esas cautelas se ponen, porque pode aparecer algún. Xa yo dixen anteriormente, porque eu son primos de primos de primos, eso é o que ponen. E esa explicación, ollos, que me dan a mí, eu non estou dicindo que se está real, eu digo o que eu consultei, porque claro que son conscientes, porque eu levo moi preocupado nese tema máis do que vostedes se poden imaginar. Ahora, eu digo que eso parece ser que é unha norma habitual que ponen, por notarios dan fe, pero dan fe do que te llevas a expoñer. Despois, evidentemente, ponen as súas cautelas, me parece paso. Pero sí que son conscientes, non que se comparan mal, que se comparan con os que están dentro desta casa. Bueno, entendo que nada máis. Celso. Só Lucas. Eu entendido que hai un barrendeiro que dedica a mitad da xornada a facer limpiezas nas obras do colexio. Como? Un barrendeiro que dedica a mitad da xornada a facer limpiezas nas obras do colexio. Non é así. Hai unha persona que está por colaboración social que non ten horas determinadas deste Concello e que ademais se pode comprobar tranquilamente. Estou non ten un horario asignado, nin é barrendeiro, senón ten unha colaboración social, por lo tanto podemos disponer de para unhas actividades ou outras, porque nos las marca a propia colaboración social que está como peón de limpieza e demais. En esa limpieza, como solo é un peón que cobra bastante pouco, que leva moitos anos, pois evidentemente, se hai unha baixa de 15 días ou 20 días, pois nós preferimos que exista unha persona que está dentro do Concello que cubrir unha baixa por unha razón, Celso, que se interprete ben, porque xa teño repetido en moitas ocasións, porque se tiramos da lista, o que pode ocurrir é que a persona aos 15 días pase por fondo e eso non o queremos. Vale? Esa é a única razón e esa é a razón que eu outro día levantei con o señor alcalde, non pode traer aquí a todos os mariachis do PSOE da comarca e usted poñerse aí a darnos un repaso político e para vacilarnos, parecía que estaba todo o pleno da Diputación e rindo as gracias aos portavoces do seu partido da comarca. E usted pasouse de tuerca e eu preferi marcharme e non facer espectáculo que disfrutar. Nada máis. Vale, Celso, seguro. A ver, o de mariachi está muy mal. Bueno, díselo